textual que vai a quedar, ou para o uso de persoas con algunha disfunción ou incapacidade física equipararánse aos ciclomotores de 3 rodas. Así mesmo, están exentos os vehículos matriculados a nome de minusválidos para o seu uso exclusivo. Esta exención aplicarase en tanto se manteñan as ditas circunstancias tanto aos vehículos conducidos por persoas con discapacidade como aos destinados ao seu transporte. As exencións previstas nos dous parágrafos anteriores non resultarán aplicables aos suxeitos pasivos beneficiarios delas por máis dun vehículo simultaneamente. Para os efectos do disposto neste epígrafe, consideraránse persoas con minusvalía quen teña esta condición legal en grado igual ou superior ao 33%. Por tanto, pido tamén o voto favorable para esta modificación porque, en resume, trátase de aplicar unha sentencia que xa leva uns anos e que é o criterio que establece o Supremo para todos os concellos e, por tanto, de obrigado cumprimento. Non sei se os grupos queren intervir neste punto. Sí, vamos a ver. Pois é unha modificación da ordenanza que chega tarde, non? Porque xa este ano moita xente veuse perjudicada por aplicación da sentencia deste Tribunal Supremo, que en Vilalba, como se sabe, pois todo o mundo ten que solicitar esta bonificación antes no primeiro trimestre do ano. Moitísima xente que presentaba unha serie de documentación ao principio dese trimestre de ano, pois chegou ao Concello de Vilalba, topouse con que se estaba pedindo ese certificado do 33% que ten que conceder a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia o certificado do 33% non che dá do hoxe para mañá, co cual moitísima xente este ano non pude optar este tipo de bonificación. Agora sí, esperemos que o equipo de goberno e o Concello de Vilalba publicite suficientemente os requisitos que son necesarios para obter este tipo de bonificación para que a xente sí que teña solicitado ese certificado do 33% de minusvalía. O que sí que voto en falta, xa aproveito, igual que antes na anterior modificación da ordenanza, pois pedíamos que en vez de 5 anos foran 10 anos, o que sí que voto en falta era aproveitar esta ordenanza para modificar tamén que os vehículos eléctricos estuveran exentos, pero ou bonificados, pero iso xa o solicitamos nun pleno e se dixonos que non, e neste caso, como a ordenanza ven tarde, o noso voto vai ser a abstención. Benega. Ben, pois, estando expostas xa as posturas dos distintos grupos, procedemos a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda tamén aprobado este punto. Os puntos 6 e 7 imos a debatilos conxuntamente e a aprobación se procede do ditame relativo á modificación das ordenanzas fiscais número 11 e número 16 que regulan respectivamente a taxa da rede de sumidoiros e a taxa pola prestación do servizo de suministro de auga. Nos dous casos, a empresa concesionaria que é Espina e Delfín presentou un novo cadro de tarifas dos servicios de abastecemento e saneamento para o ano 2025 que se obtiveron variando as vixentes do ano 2024 nun 3,4%, que é o IPC correspondente ao período de xuño de 2023 a xuño de 2024, de acordo co contrato de xestión de servicios que hai suscrito con esta empresa. Por tanto, como é unha cuestión máis ben de trámite, é unha obligación que temos porque está recollida no contrato, non sei se os grupos queren facer algunha intervención ou pasamos directamente a votar. Sí, a miña intervención moi breve, un pouco no que dicía a alcaldesa, toca aplicalo. Simplemente pedir que, se sube o IPC, pois intentar que esa auga sexa unha auga potable de calidade. É un punto que vamos a falar máis adiante, así que non me vou estender máis. E o noso voto nestes dous puntos vai ser favorable. O noso voto vai ser favorable, sí. Ben, pois expostas as posturas dos distintos grupos, procedemos a votar estes dous puntos conxuntamente. Votos a favor? Ben, pois aprobados os dous por unanimidade.
Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación se procede do ditame relativo ás tarifas de autotaxi do Concello de Vilalba para o ano 2025. Ben, pois por parte da Asociación de Taxistas de Vilalba fíxosenos chegar unha proposta de tarifas de cara ao ano 2025, pois con un incremento que non chega nin a ser de €1 en ningún dos conceptos. Bueno, teñen os distintos grupos a súa disposición, e que, bueno, eu creo que é unha suba razonable e que tamén pois temos que entender que a eles tamén lle suben as cousas. Por tanto, bueno, se algún grupo quere intervir neste punto. Tamén, moi brevemente, un pouco sí que compartimos o que acaba de comentar a alcaldesa, que é unha subida moi baixa e que a eles tamén lle suben as cousas, e o Partido Popular vai apoiar a súa solicitude. Benega. Sí, voto favorable. Ben, pois unha vez exposta a postura de todos os grupos e dado que manifestaron o seu voto favorable, procedemos a votar. Votos a favor. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación se procede do ditame relativo á proposta de adhesión ao Concello de Vilalba a Iniciativa Galega de Concellos Emprendedores. Ben, como saben os presentes, o Concello de Vilalba trouxo xa ao pleno do mes de xullo unha proposta de modificación das ordenanzas fiscais para poder adherirnos á Iniciativa Emprendedora Concellos Doing Business. Nese momento, cando se fixo a consulta á Xunta de Galicia, pois había un acordo plenario do ano 2017 que nos habían trasladado que non era necesario reiterar. Se ben agora, cando se enviou novamente a documentación, dado que houve unha modificación na lei que é a 9/2021 de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galicia, o acordo plenario debe facer mención expresa a esta norma e a parte do seu articulado e, por tanto, pois é necesario traer outra vez a pleno este acordo e remitilo posteriormente ao IGAP. Por tanto, bueno, entendo que todos os grupos van a votar a favor, pero se alguén quere intervir neste punto. Hola, boas tardes a todos e a todas. Nada, como xa dixemos nos plenos anteriores, o noso voto vai ser favorable neste caso, unha iniciativa que xa solicitamos en varias ocasións e que, bueno, por tema de burocracia temos que volver a ter aquí no día de hoxe. Nada, explicar un pouquiño que esta é unha ferramenta que promove a Xunta de Galicia en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias para o apoio da reactivación dos concellos de Galiza, non? Entonces, entendemos que estas iniciativas son para promover a simplificación administrativa, facilidades ao solo industrial e incentivos fiscais. Entón, bueno, consideramos que é unha boa iniciativa de cara ao comercio e industria de Vilalba e tamén así como para a Asociación de Empresarios para que poden competir de cara a subvencións e axudas que están a nivel competitivo, bueno, con outro tipo de asociacións de outros polígonos, non? Entonces, bueno, neste caso, o noso voto, como dixen, vai a ser favorable. Esperemos que esta nova normativa nos traia máis iniciativas ao Concello. Benega. Sí, entendo que, bueno, que a Xunta de Galicia aquí apoia, pero entendo que esta norma tamén afecta ao presuposto do Concello, quer dizer que non será só do que aporta a Xunta de Galicia, non? Eso é o que entendo. De todos modos, bueno, o noso voto vai ser. Ben, pois as miñas palabras van por complementar un pouquiño o que xa se dixo anteriormente en agradecemento directo á Asociación de Empresarios Polígono dos Sete Pontes. Eu creo que hoxe é unha boa nova para todo Vilalba como concello, pero fundamentalmente para eles, para o comercio asociado, hostelería asociada e o conxunto das empresas. Por tanto, eu creo que poñemos un primeiro chanzo e que agora, como ben dicía o voceiro do Partido Popular, non que empecen a chegar pois eses necesarios investimentos non só para o polígono, senón para o conxunto do comercio. Ben, pois unha vez exposta tamén neste punto as visións dos distintos grupos e dado que pois todos manifestaron o seu voto favorable, vamos a proceder a votar este punto. Votos a favor? Ben, pois pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación se procede
do ditame relativo ao acordo extraordinario de ampliación dos porcentaxes de gastos plurianuais segundo o artigo 174 da Lei de Facendas Locais. Ben, pois este punto é tamén unha cuestión técnica que ten que ver coa firma dun convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil e para elo pois é necesario modificar os porcentaxes de gastos plurianuais que se recollen neste artigo do texto refundido da Lei de Facendas locales. E o acordo que se trae hoxe aquí é proceder ao reaxuste das anualidades sustituindo os límites porcentuais sinalados polos incluídos na cláusula 7ª da adenda modificativa do convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Vilalba para o financiamento, execución e entrega de distintas actuacións para a mellora do abastecemento e o saneamento de Vilalba. En concreto, para a anualidade 2025 prevese unha aportación de 575.772,96 euros por parte da Confederación e unha aportación de 143.943,24 euros por parte do Concello, que faría un investimento total de 719.716,20 euros. E para o ano 2026, segundo se contempla no propio convenio, a aportación da Confederación sería de 519.828,14 e a do Concello de Vilalba de 129.957,04, facendo un total de 649.785,18. Estas cantidades son para executar o proxecto de instalación de filtros e decantadores na estación potabilizadora das Cañotas e tamén para as obras de saneamento da rúa, de renovación do saneamento da rúa Plácido Peña. Hai un segundo punto neste acordo que teño que por acordo que se tomou na Comisión de Asuntos do Pleno, pois retiramos porque facía referencia ao contrato do PIREP que xa se resolveu por outra vía. Entón, non sei se algún dos grupos quere intervir, trátase, como digo, de modificar os límites que están previstos para poder asinar este convenio nos términos que están e que entendemos que é favorable para Vilalba e os vilalbeses. Nada, neste punto, pois, decir que o Partido Popular de Vilalba está a favor de que se destinen cartos a solucionar o tema da auga, que benvidos sexan. Non podemos seguir con esta situación, non pode ser que se abra o grifo e teñamos a auga lodada, non é apto para o consumo nin para o seu personal e non afecta só os fogares, senón que tamén o tecido empresarial. Ademais das propias incomodidades, temos gastos, porque a auga non vale para beber, hai que mercar auga, que supón máis gasto, e aparte dos problemas ou averías en electrodomésticos, que é outra vez máis gasto. E xa que non pase algo máis grave e teñamos problemas de saúde na poboación. Nós somos conscientes de que as obras sempre resultan custosas, pero tamén creemos que hai obras e obras, e esta ten que ser prioritaria. Creemos que, en vez de gastar 1 millón de euros na Rúa da Pravia ou 1 millón de euros nunha piscina para os 3 meses, que xa non vou entrar a discutir si é ben ou non ben gastar estes cartos niso, pero creo que hai que ir a polas prioridades. E sería mellor primeiro empezar por este tema e despois xa se vería si facer o resto dos gastos. Como decía, o Partido Popular vai a votar a favor. BNG. Sí, o BNG tamén vai a votar a favor, pero sí recordar que, queda moito por facer en este tema de... Seguimos tendo, a gran maioría das parroquias deste concello non teñen auga potable. Eso creo que deberíamos de miralo. En todo caso, deixo aí. Voto favorable e adiante. Vilalba Berta. Ben, sí, escoitas? Agora? Teño que apagar eu. Agora? Sí. Dicíamolo na oposición e dicímolo no goberno. A mellora do ciclo da auga é unha prioridade absoluta para o Concello de Vilalba e, por tanto, hoxe falaba eu antes ao respecto da iniciativa do InBusiness dun primeiro chanzo. Hoxe sí que é un primeiro chanzo, un segundo chanzo, se me permite, porque xa se deron pasos hai meses para solucionar unha problemática que, con razón, ten a nosa veciñanza máis que preocupada. Por lo tanto, noso voto, lóxicamente, a favor.
Ben, antes de proceder a votar este punto, pues tamén me gustaría contestarlle á voceira do Partido Popular, porque se realmente o Partido Popular está tan preocupado por o ciclo da auga en Vilalba, por o estado da auga que chega cando un abre a billa, pois quizá durante os 40 anos que gobernou neste Concello debería haber feito algo máis por o ciclo da auga, e xa é con esta a segunda ou terceira vez que vou acudir a Augas de Galicia a pedir que ese canon da auga que pagan todos os veciños e veciñas no seu recibo e que os emplazo a que miren cal é esta cantidade, porque un 30% do que pagan os veciños e veciñas no seu recibo da auga non lle ingresan ao Concello, ingresanlle directamente a Augas de Galicia, e a normativa di que ese diñeiro ten que revertir necesariamente no saneamento e no abastecemento dos concellos. E aquí no Concello de Vilalba a inversión que leva feito Augas de Galicia pois é unha cifra así bastante redonda. Entón, se realmente os concelleiros do Partido Popular queren botar unha man e están preocupados por o ciclo da auga, deberían facer as xestións procedentes con Augas de Galicia para que, de algunha vez por todas, se inclúa a Vilalba dentro dos investimentos que ten que facer, como digo, necesariamente nos concellos, porque os concellos previamente ingresan en Augas de Galicia unha parte do que cobran do recibo aos veciños. Procedemos, por tanto, a votar este punto. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. O segundo punto da orde, o seguinte punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame relativo ao expediente de modificación de créditos número 43 do ano 2024. Neste punto, pois, o que se trata é de facer unha modificación do orzamento para dar de baixa créditos que non se van a empregar neste ano e que teñen que ver co museo. Sabedes que neste momento está pechado e hai unha das traballadoras que pideu unha excedencia e, por tanto, esa parte de crédito non se vai a utilizar. En este momento, pois, creemos procedente pois utilizalo para acometer obras que son de urxencia nas nosas parroquias, e vou a dar pois a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Rurais para que dé conta destas actuacións. Ben, o que pretendemos dentro do Goberno Municipal e máis concretamente dentro da área de infraestructuras rurais con esta iniciativa é facer, como se di comúnmente, non, da necesidade virtude. Saben os veciños e sabemos todas e todos os que estamos aquí representados que a situación do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía é de facto de peche, pois máis alá da condicionante xurídica do organismo autónomo dependente do Concello de Vilalba está a condicionante laboral. Como ben dixo anteriormente a min a señora Rouco, hai unha traballadora de baixa laboral, e outra das traballadoras a inicios de ano solicitou do Concello a súa excedencia. Por tanto, como o Concello, a través do orzamento xeral, que é a súa vez o orzamento do organismo autónomo, do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía, consignou unha cantidade que ascende aos 75.000 euros para cubrir o pagamento destas nóminas, non vai poder, no que vai de anualidade xa 2024, executar ese crédito. Facemos, insisto unha vez máis, da necesidade de virtude e damos solución a unha problemática que afecta a todas as parroquias, pero concretamente, e son casos moi, pero que moi extremos, dos cales os que estamos aquí tamén somos coñecedores, dúas parroquias. A primeira delas é aos veciños e veciñas desa parroquia, quero dirixirme, é a parroquia de Nete. Sei que me están escoitando moitos veciños e veciñas residentes dos barrios da Bouza e de Lourixe. O acceso á Bouza Lourixe é, e digo e direino, defendereino, o vial en peor estado de todo o termo municipal do Concello de Vilalba. É unha absoluta vergoña para un goberno municipal, para un concello ter ese vial como actualmente o temos no Concello de Vilalba. Eso hai que dicilo e hai que recoñecelo diante dos veciños e veciñas. Por tanto, o Concello debe actuar. Por tanto, a área de infraestructuras rurais debe actuar. E é por isto que unha parte desta modificación de crédito vai directamente destinada a financiar o necesario proxecto de obra, que será unha rexeneración total dese acceso. Despois, quero tamén traer a colación outro vial, un vial fundamental, dun pouquiño máis de entidade incluso, co acceso á Bouza Lourixe, que é o vial que vai dende a Estrada da Deputación, ao seu paso por Oleiros, concretamente no cal da Pena, e nos leva ao veciño Concello de Cospeito, concretamente a parroquia de Pino, pasando polos barrios do Carboeiro e Vilariz, o que os veciños e veciñas de Oleiros coñecen popularmente como
A carretera de Cartas é un vial, non é o que peor está do Concello de Vilalba, é o meu modo de entender, o segundo peor. Eu comprometínme hai uns meses coa veciñanza de Oleiros a rexenerar totalmente ese vial e hoxe aquí tamén o que vamos posibilitar é o financiamento desa, insisto unha vez máis, rexeneración completa. E despois, nun terceiro termo, unha vez máis, e non saímos da parroquia de Oleiros, o vial que une a última casa de Agadín, xa entrando no barrio do Abeledo, co barrio da Granda, ou que é o mesmo, co enlace ca estrada da Deputación Provincial, unha vez máis, que nos leva á Feira do Monte, unha vez máis ao veciño concello de Cospeito. Hai que rexenerar, o estado é absolutamente deplorable e a labor do concello, concretamente da área de infraestructuras rurais, é actuar. Por tanto, pido a súa confianza, señores e señoras concelleiros, porque, insisto unha vez máis, isto non se trata de quitarlle ao museo para darlle ás pistas. Quen faga esa lectura terame directamente en fronte e terá que debatir nos vindeiros plenos comigo. Isto trátase de utilizar un diñeiro que non vamos poder executar nesta anualidade e destinalo a, dixo antes a señora do Partido Popular, a señora López, e eu estou moi de acordo, as prioridades. Non hai unha maior prioridade para este goberno que o que ten que ver coas necesarias obras, ben seixan no casco urbano ou na zona rural, e a zona rural ten moito pendente e temos que actuar. Por tanto, pido a súa confianza e esta é un poquinho a exposición que quería traer a colación nesta sesión plenaria. Partido Popular. Bueno, en canto ao arranxo das vías do rural, señor Renda, levamos tempo insistindo no mal estado no que se atopan as estradas e agradecémoslle que teña en conta as reivindicacións do Partido Popular. Neste punto, compartimos totalmente o mesmo criterio e vai ter o noso apoio, por suposto. Pero tamén lle pedimos que hai que atender as urxencias de outra maneira, porque estamos chegando ao extremo de vías que son totalmente intransitables, e insisto, totalmente intransitables, que é moito dicir, pero sabe como a min que non estou exagerando absolutamente nada. Esta é a realidade que temos, e pedimoslle que no caso destas urxencias, pois que se faiga ca maior brevidade posible, que non pase como, por exemplo, no caso da Ponte da Ribeira, que é moi urxente, pero levamos case un ano para arreglala. O noso voto vai ser favorable. Benegá. Sí, o noso voto vai a ser favorable. Quizás temos unha cuestión, casi unha pregunta neste punto. Non sei se realmente o Concello ten algún plan que nos parece moi ben, que este dinheiro non se vai utilizar no museo, se existe algo, unha xestión feita con respecto ao museo, nada máis. Ben, bueno, non é por non contestar á pregunta e se quere formulala no apartado correspondente a rogos e preguntas, pois serálle respondido de viva voz, pero neste momento pois estamos con outro punto. Esta é unha mostra máis do compromiso deste goberno co rural, que non é só as pistas son importantes, pero hai outras moitas actuacións que se levan a cabo día a día no rural e que tamén son importantes. E outra mostra de compromiso pois é que durante este ano, aparte do esforzo que se fixo con cargo ao orzamento municipal, porque non temos ingresos provintes de outras administracións, os da Xunta veñen a veces pois a sacar fotos e a facer gala do que se inviste en Vilalba, pero non deixa de ser pois o que nos corresponde segundo as convocatorias de subvencións e bueno, creo que este ano pois non só con fondos propios, senón a través da colaboración das máquinas da Diputación, que estuvemos aquí 4 meses traballando en reparar distintas vías das nosas parroquias, pois púidose acometer un número de obras importantes. Eu creo que é unha mostra do noso compromiso co rural e seguiremos traballando na medida do posible destinando os maiores recursos posibles. Procedemos, por tanto, á votación deste punto. Votos a favor. Ben, pois aprobado por unanimidade. O punto seguinte, que a aprobación, se procede do dictame relativo á proposta sobre a aprobación do proxecto de obra de construción de decantadores para a recuperación de auga de lavado de filtros na etapa de San Simón e as Cañotas, incluído no convenio suscrito entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Vilalba, imos deixalo encima da mesa.
hai un erro na documentación que se enviou aos voceiros, se enviouse o primeiro proxecto. Este proxecto ten unha modificación a que fai referencia ao informe técnico que foi remitido aos distintos grupos, pero non parece de recibo pois que os grupos se pronuncien sobre un proxecto de obra do que só pois coñecen a primeira versión. Por tanto, convocaremos un pleno extraordinario e remitiremos a documentación correctamente. Pido disculpas por o error e subsanarémolo o antes posible, pero entendemos que é pois unha cuestión, é un proxecto importante e non podemos aprobar un acordo ademais pois que contén erros e a documentación non é a correcta. O punto seguinte sería pois a aceptación da renuncia da concelleira de Vilalba Aberta, de Tamara, pero ímolo deixar para o final do pleno. A orde do día colócao así porque é unha parte resolutiva, pero ímolo deixar, como xa se fixo outras veces, para o final do pleno para non alterar as maiorías. E agora neste punto, pois neste momento vamos tratar a aprobación do proxecto de obra renovación de pavimento no tramo bidireccional da Rúa Guitiriz, que foi remitido aos distintos grupos para o seu tratamento por vía de urxencia neste pleno. Non é que a obra en sí pois seña unha actuación urxente, é unha actuación que queremos facer porque sí que nesa parte da, é a continuación da Rúa Guitiriz hacia a Galiña Azul, ese tramo que é bidireccional, as aceras pois están en bastante mal estado, é unha actuación que os veciños desa zona nos pediron varias veces, tamén pois a sinalización e a reforma de toda esa zona, pero aproveitábamos que había pleno hoxe, remitiuse o proxecto aos grupos xa para que o puidésemos aprobar e non se demorase ata o seguinte pleno, pero, no caso anterior pois pasou unha situación desafortunada e neste caso sí que teñen os grupos toda a información. Por tanto, primeiro temos que votar a urxencia de incluílo na orde do día e despois debatiremos pois o punto cos distintos grupos. Votos a favor de ratificar a urxencia? Aprobado por unanimidade. Voulle dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Urbanas para que dé conta desta proposta. En primeiro lugar, boas tardes a todos e a todas. Certo que se trata de arranxar ese tramo, xa que moitos veciños viñeron falar connosco e veciñas dicindo que estaba en moi mal estado esa zona. É certo que está baixa o chan, sobre todo no tema dos pasos e tamén no das aceras. Con isto que se pretende facer é unha renovación de todo ese tramo en concreto, parecenos que é unha actuación que é necesaria, entonces, como moitas máis cousas, é dicir, ir pouco a pouco onde podemos actuar, e isto incluirase dentro dun plan moito máis amplio de ir modificando zonas por zonas e, sobre todo, de ir millorando moitas veces as aceras que son necesarias. Neste caso non se vai facer ningún tipo de actuación o tema de alcantarillado nin de nada porque está novo e si o que se vai a meter xa é tamén cableado LED para que así pouco a pouco se vaya reformando nas zonas xa digo, dentro dun plan que será máis amplio que iremos explicando pois ao largo do tempo lóxicamente con distintos proxectos. Partido Popular. No caso da aprobación do proxecto, pois estamos a favor da mellora da rúa, como non pode ser de outra maneira, e imos votar a favor, pero sí que votamos de menos o que levamos dicindo un pouco durante todo o que vai de legislatura, que é un pouco a falta de previsión. Acaba de dicir o concelleiro que teñen a idea de facer un plan. Pois cando se fagan ese plan para ter en conta non ten sentido que fai 2 meses pintouse esta rúa que se gastou 17.000 euros 17.000 euros non só nesta, sino en, creo que eran 3 rúas que se pinte a rúa hai 2 meses e que agora nos poñamos a levantala entonces eso, que estamos a favor do arranxo pero que se fai cun pouco de sentido non ten sentido ningún primeiro pintala e agora levantala o noso voto vai ser favorable. Benega. Sí, o noso voto vai ser favorable, sí.
Na mesma liña o noso voto vai ser favorable, pero vou aproveitar moi brevemente esta intervención porque se trata da aprobación dun proxecto de obra, algo que en anteriores legislaturas en todos e cada un dos concellos da contorna gobernados por todas as forzas políticas que aquí estamos representados está cedida a competencia na Xunta de Goberno local. Os veciños poden ver... Dalle que nos lle vai. Dicía que os veciños poden ver isto como un tema baladí, pero non o é. Hoxe chegou a tempo e puidemos aprobalo aquí, pero antes habilitamos a financiación para un proxecto de obra viais nas parroquias. A sectorial última que nos faltaba, precisamente da Axencia Galega de Infraestructuras, chegou hoxe ás 2 do mediodía. Hai que esperar uns días de exposición pública por ser unha modificación de crédito ou ter un tratamento similar ao dunha aprobación dun orzamento, pero é que despois vamos ter que agardar ao mellor outros 15 días a celebración do vindeiro pleno ordinario para poder traer a pleno a aprobación do proxecto e poder adxudicar en tanto que vai ser un contrato menor. Por tanto, vostedes falan de celeridade e acusan a este goberno municipal de cuestións que única e exclusivamente incumbe cos contratistas. Bueno, pois a celeridade tamén ven dada desta idea da oposición no seu conxunto, Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego, da non aceptación da cesión de competencias para proxectos de obra que todos e cada un dos que se traigan aquí, xa lle lo digo eu, se van a aprobar de aquí ao final da legislatura. Todos aprobaron e todos se van a aprobar. Por tanto, tamén merece esa reflexión. Ben, pois agradecendo a postura dos distintos grupos, pois decirlle á voceira do Partido Popular que ali pintouse, bueno, cambiáronse os contenedores de acera tamén a petición dos veciños porque había un problema cos restos da pescadería que no Brao pois dan un olor fuerte e varios veciños pois se dirixiron ao Concello pedindo se podían cambiar os contenedores de acera e a actuación que se fixo ali foi de pintar a zona de aparcamento exclusivamente e a zona onde se ubicaron os contenedores, pero nada máis, os 17.000 euros pois foron dunha actuación máis ampla nesa zona. Ben, procedemos a votar este punto, votos a favor. Aprobado por unanimidade. Pasamos, pois, á actividade de control. O primeiro dos puntos é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión plenaria ordinaria, documentación que teñen os señores concelleiros e concelleiras á súa disposición, e o seguinte punto é unha moción do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do 25 de novembro e á necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención ás vítimas de violencia machista. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Non sei se procede que lea toda a moción ou que lea solo o apartado no que se insta a Xunta. Como tú queiras. Bueno, pues entón remítome solo a parte en que se insta a Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. Fai referencia ao de sempre, non? A violencia sigue estando aí. Con respecto a eso, decimos o seguinte: instar a Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas: aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención á asistencia psicolóxica para vítimas de violencia como un servicio de atención primaria, en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan contará cunha partida singularizada e orzada nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá, en colaboración co Colexio de Psicología de Galiza, unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. Punto 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega dos CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servicio desde o Sistema Público de Saúde con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e directamente a cargo da Administración Pública, así como acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias.
Non sei a quen lle toca. Partido Popular. Sí, mire, eu, si collo a súa moción, xa vexo as posicións retrógradas da dereita, os pasos atrás do Partido Popular. Mire, este é un asunto moi serio e moi grave. Moléstame que se este utilizando políticamente, porque o que hoxe trae aquí é unha moción mascarada. Unha moción na que se nos utiliza as mulleres para atacar os seus adversarios políticos, que, como di nesta moción, son a dereita e o Partido Popular. Dígame que é o que realmente quere. Loitar contra a violencia de xénero ou atacar o Partido Popular? As mulleres non somos un puñado de votos de ningún partido político, e máis despois de todo o que estamos vendo nos últimos días. Se de verdade lle preocupa este tema, deféndao, pero deféndao en serio, e non utilice para facer política. Na loita contra a violencia de xénero, o primeiro que debemos ter claro é que tolerancia cero. E mentres que exista unha soa víctima, implica que fracasamos. Fracasamos como sociedade, fracasamos como partidos políticos, fracasamos como institucións e fracasamos como administracións. Porque mentres que haxa víctimas significa que hai cousas que fallan, hai que mellorar. Pero non se mellora atacando a Xunta porque goberna a dereita ou atacando o Estado porque goberna a esquerda, ou viceversa. Mellórase traballando da man, entre toda a sociedade, entre todos os partidos políticos, independentemente da súa cor, entre todas as administracións, todas. E se realmente lle preocupa este tema, demóstreo, trae aquí unha moción para reclamar a todas as administracións, Estado, Xunta, Deputación, Concellos, institucións, reclamémosles máis medios, máis recursos, máis implicación. Propoña unha moción polos intereses reais das mulleres e non polos intereses particulares do BNG. Na erradicación da violencia de xénero e na loita pola igualdade da muller, dame igual de que partido sexa, vai ter o noso apoio. Ahora, para utilizar a muller para sacar rédito político, olvídese, nós non imos participar niso. Vilalba Berta. Ben, nos vamos a agardar, lóxicamente temos o noso sentido do voto claro, vai ser favorable, pero vamos a agardar tamén a contestación do voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Ben, bueno, eu creo que a exposición que fixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego non fixo ningunha mención a ningún partido, nin ningunha crítica a ningún partido concreto. A realidade é que no goberno da Xunta de Galicia goberna o Partido Popular e a realidade é que a importancia e o peso específico que ten a violencia de xénero para o Partido Popular de Galicia quedou plasmado cando no mes de maio, despois das eleccións autonómicas, a Secretaría Xeral de Igualdade quedou relegada a unha simple dirección xeral, perdendo así peso no organigrama da Xunta, e esas cousas importan, porque ao final dá unha idea da importancia que cada un dos grupos políticos dá a este tema. E creo que tamén é moi significativo se falamos da postura que ten a dereita respecto á violencia machista, e é que a dereita e o Partido Popular bueno, ahora non, porque o señor Abascal rompeu os gobernos autonómicos que mantiñan en coalición co Partido Popular, pero o Partido Popular pactou con un partido que nega a violencia machista e falou nestes pactos de goberno non de violencia machista, senón de violencia no seo das familias, e creo que iso é un tema importante, e creo que as cousas hai que dicilas sempre claras. Respecto á moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, creo que estamos a piques de chegar ao 25 de novembro e, como todos os anos, é un tema que se pon en riba da mesa. Eu creo que é un tema que debería estar en riba da mesa permanentemente. Non pode ser que en Galicia, dende que hai rexistros, foran asesinadas 70 mulleres,
3 no que vai de 2024, pero son 39 no conxunto de España. Que pasaría se en vez de ser mulleres, pois fosen futbolistas, por exemplo? Pois seguramente se tomarían medidas e medidas serias para que isto pois non siga pasando. Mais lonxe desto, eu creo que o que está pasando ao final é que moitas veces normalizamos que pois ábrense os telexornais ou abrimos a prensa e lemos asesinadas 3 mulleres, como lemos pois colocado un contenedor novo para a recollida da materia orgánica. Creo que é un tema do que temos que ser cando menos pois moi conscientes e temos que traballar todos os días. O meu grupo vai a votar a favor desta moción que presenta o BNG, si que tamén teño que poñer unha pega e creo que é algo no que temos que incidir e que non se fala nos acordos desta moción, pois fálase de recursos e persoal para prestar atención á saúde mental na sanidade pública, fundamental e importante. Fálase de impulsar un novo marco orzamentario e de financiar adecuadamente os centros de información á muller, fundamental. E fálase pois de rectificar a decisión de privatizar os futuros centros de crise de 24 horas, fundamental. Pero tamén temos que apostar por a educación, e a educación é básica para poder corrixir este tipo de situacións. E é unha educación que ten que cambiar o punto de vista, non podemos seguir permanentemente facendo campañas e poñendo o punto de vista na muller. Eu fai pouco pois recibín a persoas aquí no Concello dunha asociación de mulleres que viñan a falar comigo para poñer en marcha clases de defensa persoal para mulleres. E eu, por suposto, como alcaldesa, pois apoiei esa iniciativa, pero creo que tamén é a miña obrigación, e dai a importancia de que as mulleres teñamos postos de responsabilidade nas administracións, de facerlles ver que non é, o sea, que as mulleres se defendan pode ser importante, pero unha muller non ten por que defenderse se non hai un home que a ataque. E creo que aí é onde temos que poñer sempre o punto de mira e onde temos que ser realmente pois conscientes. E creo que o Partido Popular perfectamente se pode adherir a esta moción e poden votar a favor, porque calquera das cousas que se está pedindo, creo que calquera dos grupos que estamos aquí as podemos suscribir. Creo que podemos desviar a atención sobre o realmente importante e empezar a debatir en cuestión partidista, se me sinto atacado ou non me sinto atacado, pero ao final o que temos que ver é que o importante é traballar a favor das mulleres e traballar todos unidos para eliminar esta lacra. Por tanto, o noso voto vai a ser a favor. BNG? Bueno, en primeiro lugar, sinto moito que o Partido Popular se sinta ferido por esta exposición que acabamos de facer, e en todo caso non nos preocupa cal vai ser o sentido do seu voto. Simplemente a moción di o que di e non creo que se conte mentira ninguna. En ningún momento se dice que a violencia sexa culpa do Partido Popular. Como vemos, a violencia existe en todos, en toda a sociedade, independentemente, e recentemente temos boas mostras, xa non tan recentemente, de que, bueno, en calquera sector político, dereita, esquerda, centro, existen depredadores sexuales, entonces, e violencia. Por lo tanto, aí ningún somos santos, nin estamos libres. Por lo tanto, nada máis, en todo caso, Partido Popular. Falaba a alcaldesa, di que é que se leva a parte de instar, pero na parte de arriba ven as frases que din veñen nesa moción. E precisamente o que estaba dicindo é todo o contrario, que non se politice este tema, e unir. Eu creo que en política ten que haber uns mínimos, e este é claramente un deles. E temos que unirnos porque non se están facendo as cousas ben, porque sigue habendo víctimas. Entón, precisamente o que iba é a non politizar estes temas, e unir forzas para conseguir que isto cambie. Reiterar o noso voto a favor da moción. Pois eu teño que dicir que volvín a reler agora rapidamente
a moción e sin entrar en ningún tipo de polémica, o único que fai referencia é que o financiamento que dá a Xunta de Galicia é insuficiente e fai tamén mención a isto que acabo de dicir de que se suprimiu a Secretaría Xeral de Igualdade. Creo que son datos obxectivos e creo que non van máis alá diso. En todo caso, é como creo que pois é algo que podemos suscribir todos os grupos. Ai, perdón. Vamos proceder a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobado esta moción do BNG. Pasamos ao punto seguinte, que é a moción do Partido Popular relativa ao inicio do estudio e planificación dunha nova ampliación do polígono industrial. Partido Popular. Sí, boas tardes. Un pouco en relación ao noso a explicación un pouco desta moción é o interese en ter a planificación e fomentar e incentivar a creación de postos de traballo, ampliar as empresas, o comercio local e a industria. Entendemos que, bueno, que sabemos perfectamente que hai xa uns alrededor duns 250.000 metros para que están en trámites, pero entendemos que estes procesos, como son difíciles, que perduran no tempo, é necesario que o polígono industrial de Vilalba teña sempre planificada digamos, por así decir, unha bolsa de só planificado para poder ir sacando e licitando a medida que se van consumando os metros cadrados que están disponibles, non? Todos sabemos que como está hoxe o polígono, o porcentaxe tan alto que ten de só que está edificado e con actividade, entonces entendemos que, bueno, hai certos tempos que tanto o comercio e a industria sempre soe máis rápido que a burocracia e a administración. Entonces, isto é unha carreira de fondo, pero non nos podemos despistar, porque hai concellos limítrofes e colindantes que sí que teñen esa bolsa de só disponible. Xa pasou recentemente con empresas que se trasladan e con empresas que non optan por Villalba como asentamento porque non teñen a capacidade disponible tanto de só como de infraestructuras para poder iniciar unha nova actividade. Por iso entendemos que é moi importante esta planificación que só hai que recordar que a última ampliación está, se non recordo mal, do 2000, principios do 2001, que foi cas ampliacións da segunda fase. Entón, entendemos que son trámites que perduran moito no tempo e necesitamos ter esta planificación para que quede unha Vilalba con futuro que poida estar planificada de aquí aos próximos 20, 30 anos, non? De aí que entendemos que a parte da planificación que está ahora en trámites xa se este avanzando na seguinte, pois, con unha bolsa de unha creación de un solo, pois, duns 300.000 metros cadrados. Entonces, bueno, de aí vai a nosa petición un pouco de acordo ao Concello que inste esta planificación para que os tempos pois, se vayan axilizando. Luis. Bueno, evidentemente que estamos de acordo que o tema industrial é un tema fundamental. Respecto ao tema da bolsa de terreos, eu descoñezo polo menos que empresas se quixeron instalar en Vilalba e que se foron. Eso é unha mantra que leva dicindo o Partido Popular. Non sei canto tempo, cando, a día de hoxe, hai terrenos ali que se poden vender, que son parcelas
realmente que sí que poderían manter outras industrias aí con, vamos a ver, a pequena e mediana empresa, que é a maioría que ven habendo totalmente en todos os polígonos, pois se lle pon a disponibilidade do terreno, hai que ver que entre Pinares, calquer tipo de cuestión que necesita de ampliación como gran industria, aquí fixamos bonificacións como se fixo do 95%, e como as empresas todas que se quieran instalar, que ven ora tamén que a modificación que estamos facendo dentro das impostos dentro do polígono, pois evidentemente que tamén vai incluído. Ora ben, tamén é necesario unha cuestión que falou antes a alcaldesa, o ciclo da auga. Non podemos ter industrias se non temos auga. E peso Augas de Galicia non dá un euro. É dicir, non é só o tema da traída da auga, sino é a captación e o número de litros que se están pedindo á Confederación Hidrográfica para que se podan montar industrias e poderlle darlle solución. Evidentemente que é un tema fundamental, porque calquer industria que se monte, que teña un tema de transformación, unha das transformacións, por regra xeral, unha das cousas necesarias é a auga. Hoxe estáse facendo algunha industria máis que estáse facendo collendo auga da traída. Por lo tanto, Augas de Galicia ten ora unha ocasión moi importante tamén. Tamén dicir que a ampliación dun polígono, un concello pequeno, como o do Concello de Vilalba, é totalmente imposible facer calquer tipo de investimento. Eso ten que partir da Xunta de Galicia. Temos que ver en concellos limítrofes, amigos do Partido Popular, que sí que solta diñeiro para ampliacións de polígono. Aquí le vamos facendo solicitudes, que sí que podo firmar convenios con este concello para a renovación de infraestructuras. Nunca nos deu un solo euro para investir no polígono industrial, pero que isto vai moito máis alá. Se nos pide o concello que se faiga iso moi ben, e despois quen pon os cartos para iso. Xa digo, hai polígonos industriales que a Xunta de Galicia ven por aí dicindo en concellos moito máis pequenos que sin problema ningún, é dicir, lles dá o financiamento que faiga falta, e a Vilalba non. Respecto ao chan industrial, estou totalmente de acordo co que dices ti, co hai, é dicir, unha das cuestións que sí que primou neste polígono foi a especulación. Eso é unha cuestión clara que sabemos absolutamente todos, e, polo tanto, que hai parcelas de moita xente que non están postas á venta. Entonces, claro, moitas veces parece que anda o raposo ou as galiñas detrás do raposo, cando é verdadeiramente ao revés. Pero xa digo, aquí non só parte do Concello, sino que administracións se comprometan tamén a facer un investimento. E xa digo, non podemos moitas veces ofertar, porque o tema da auga é fundamental nos procesos de transformación. Pero xa digo, parecenos importante respecto ás comunicacións. Eu penso que Vilalba está ben comunicado, sinceramente, e só hai que ver que hai empresas que están apostando fortemente por este concello, que parecenos importante que estas empresas sigan en Vilalba, e tamén que as pymes que tamén se instalen aquí, é dicir, hai que dar as facilidades todas, pero moitas veces, a mellor, o que hai que mirar é por que non se montan, porque a mellor non se vende o chan que hai na actualidade de moitos propietarios que sí que o debían facer e sacalo pa diante. Entón, tamén os precios moitas veces, se xogas a especulación, pois te lo complicado. Ben, eu hoxe teño que intervir loxicamente como voceiro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta, pero tamén como responsable de urbanismo e dunha área de Novo Cuño que se inaugura esta legislatura, que é a área de desenvolvemento industrial, precisamente para iso, para poñer en valor unha cuestión que para nós é absolutamente prioritaria, para o conxunto do goberno municipal é absolutamente prioritaria. Vanme permitir que comparta con vostedes, señores do Partido Popular, unha reflexión. Hoxe, cando lía, sobre todo, a parte do acordo da súa moción, veuseme a cabeza unha persoa. Falaban vostedes do discurso partidista, do pim-pam-pum, de que todo mal uns, todo ben outros. Eu quero rompelo un pouquiño. Veuseme a cabeza o señor Bamonde, o señor Agustín Bamonde, unha persoa que a cal eu aquí tiven acalorados debates, pero creo que a pública notorio que temos unha boa sintonía persoal e un respeto dentro das diferenzas tamén político. E veuseme a cabeza porque cando estaba lendo, pensei, vaya redundancia, que estará pensando o señor Bamonde non desta moción, que tamén, senón do que está plantexando a que foi, entendo que sigue sendo a súa formación política. Se nos está escoitando a través de internet, quero interpelalo. Que estará pensando o señor Bamonde da proposta do Partido Popular? Porque, claro, fálase dun estudio.
E eu, se esta moción, dun novo estudio, se esta moción a presenta a alternativa dos veciños de Vimianzo ou a agrupación de lectores de Benalmádena, podo chegar a entendela, porque non son coñecedores da realidade do noso concello do que se veu facendo nos últimos anos, pero que a presenta o Partido Popular de Vilalba, eu creo que é abertamente suxeito de ter que fazer unha pequena reflexión a nivel de partido e a nivel de grupo municipal. Vou intentar, para que os veciños e veciñas me entendan, ser breve a parque pedagóxico, porque claro, eu sempre intento poñerme na pel do veciño que nos está vendo por internet, e poden dicir, bueno, está ben tirada esa moción do Partido Popular, conversación de barra de bar, non? Fan falta empresas, Vilalba morre, estamos de acordo que fan falta empresas, fan falta postos de traballo, o Concello ten que poñerse as pilas. E claro, ven aquí o Partido Popular traendo unha iniciativa e dicen, bueno, pois isto é a solución. Pero claro, o que hai que dicir tamén, para que os veciños e veciñas saiban, é que ese novo estudio xa se está levando a cabo. Chámase modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Vilalba. Leva en marcha dende o ano 2017. Gobernaban vostedes, e falan vostedes de fase. É que, claro, esa modificación puntual da normativa urbanística das normas subsidiarias contempla dúas fases, ou co mesmo dous sectores. Por lo tanto, esa sorte de planificación xa está presente tamén. E vou dicir máis, porque, claro, eu levo detentando esta área dende aí pouquiño máis de un ano. O pasado 4 de outubro, porque falou o señor Fernández con moi bon criterio do que ten que ver con recursos hídricos, agora o punto de bloqueo estaba na cuestión dos verquidos, os parámetros de verquido. A Confederación Hidrográfica do Miño-Sil exixía que se cumplira unha serie de parámetros, lóxicamente, porque, claro, ampliar un polígono non é... Volvo ao tema da barra do bar, con uns amigos ali dicir hasta aquí é o chan rústico, vamos tirar a regla un pouquinho máis, pintar isto, vamos a poñer chan industrial ampliado, que veñan empresas e todos felices e Vilalba crece. Non, é un pouquinho máis complexo que todo isto. É o que diferencia un pleno municipal dunha barra dun bar. Pois ben, nesta reunión, na cal estaba presente pola Confederación Hidrográfica do Miño-Sil o xefe de servizo, a comisaria de verquidos e a comisaria de concesións, polo Concello de Vilalba, eu, en tanto que concelleiro de Urbanismo, Desenvolvemento Industrial e tamén o arquitecto municipal, e polo equipo redactor os dous técnicos, Manuel Campo e Manuel Cortón. Ámbolos presentes, salimos da reunión moi contentos, porque supuxo un desbloqueo fundamental. Por qué? Porque nesa reunión clarificamos e chegamos a unha entente que a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil o que tiña que ver cos parámetros de verquido. Reaxustáronse eses parámetros, o técnico redactor está pasando a limpo o que dali saliu desa reunión e, por tanto, con iso, estes son palabras textuais que contrastamos ese día para poder facer no seu día ese anuncio con palabras maiúsculas, o sector 1, o primeiro sector, que se traduce en 339.427 metros cadrados de novo chan industrial, vai quedar resolto para licencia directa. Insisto, o sector 1 vai quedar resolto para licencia directa. Falan vostedes de planificación e que hai un sector 2. Un sector 2 que quedará como un planeamento non detallado que haberá que resolver no futuro con un plan especial. Falamos de outros 240.073 metros cadrados de futuro chan industrial. Se iso non é planificación, se iso non é traballar e dar pasos adiante no crecemento empresarial do noso Concello, eu entonces é que teño aquí que presentar a miña dimisión e irme para a miña casa. O que diferencia con isto remato a barra do bar do pleno municipal é que dicir que fan falta empresas e que hai que traer traballo a Vilalba, se mo permiten e dando a humildade, o di calquera. O que fai un goberno responsable é o que está facendo este goberno municipal, que é asumir a problemática que hai, neste caso o que ten que ver cos parámetros de verquidos, é como un ciruxano que sabe onde ten que meter o bisturí, actuar e traer das necesarias reunións cos organismos competentes que nos teñen que dar a resolución, respostas e pasos adiante. Iso é o que se fixo e eu creo que como goberno municipal do noso conxunto temos que estar moi orgullosos do traballo feito. Así que, lóxicamente, como voceiro de Vilalba Verte, responsable de Urbanismo e Desenvolvemento Industrial, vou votar en contra da moción que vostedes plantexan. Partido Popular. Sí, moi boas. Bueno, en relación a este punto, no, que falaba o compañeiro Luís Fernández, ten toda a razón, que temos un problema co tema da auga, de aí ven un pouco a controversia de que se fixo aquí nos últimos 40 anos. Bueno, pois fixos unha captación de auga, fixos unha canalización, lóxicamente hai que seguir invertindo nela, hai que seguir ampliando, pero vai un pouco en contra do que comentaba antes a señora alcaldesa, de que o Partido Popular nunca estuvo interesado polo tema da auga. Pois, fíxese, mira que vostede mesmo deu a solución. Mira, fíxese se estuvo interesado, que fixo unha captación en Pardasalvas, fixo unha segunda captación nas Cañotas,
fíxose uns depósitos cuns filtros no Picouto. Cuns problemas que foron evolucionando, vaise quedando pequenas instalacións e hai que seguir invertindo. Totalmente de acordo. De aquí ao mantra que decía de empresas que pasan e demais. Bueno, pois un pouco en relación ao que di o compañeiro Modesto, que falaba do exalcalde Bamonde. El compartiu aquí neste salón de plenos, pode chamar barra de bar. Nesta barra de bar, el mismo expuxo dúas mocións solicitando ampliacións do polígono. El mismo expuxo con datos de que pasaron máis de 30 empresas e preto de 300 postos de traballo. El mismo, o señor Vidal Modesto, firmounas en dúas mocións de xullo do 22 e decembro do mesmo ano do 22. Quero dicir que hoxe pode ser cambiar, pode ser desde o desconocimento no seu momento cando estaba na oposición e ora ao entrar no goberno encontrarse ca cruda realidade dos procesos administrativos que ten a área de urbanismo, pero se hoxe votamos en contra do que trouxemos aquí hai 2 anos como proposta, iniciativa e gran aposta polo sector industrial, pois eu, ao mellor, non sei se é que eu xa falar de dimitir vexo palabras graves, non? Pero eu só vexo concordancia no discurso. Anos, o que prometín é o que tiño que facer, eu non vexo nada máis. De cara, eu creo que a moción iba redactada, está redactada ao final da mesma, do apoio de todas as administracións. Diputación, Xunta de Galicia e o Estado. Porque somos perfectamente conocedores de que é unha infraestructura, unha inversión para as arcas municipais que está totalmente fora da súa capacidade. Totalmente de acordo. De aí que este tipo de proxectos se tiña que planificar. E se tiña que planificar non a 6 meses. Porque isto non é hoxe pinto unha acera, mañá despinto, mañá levanto para meter o saneamiento. Isto non é. Isto é unha planificación de aquí a 20, 40 anos. Como foi no seu momento. Como foi eses metros que acaba de dicir o señor Modesto de que van a salir. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. E ese traballo está ben feito. Houve aquí unha gran iniciativa no seu momento de empresarios xunto coa administración de sacar ao redor do ano 1984 a ampliación e a creación dun suelo industrial, comercial e industrial. Entón, se hoxe votamos en contra de querer seguir ampliando, de querer seguir iniciando, pois a mí agora xa mesmo, a verdade que descolocoume un pouco o señor Modesto, porque xa lle digo, 2 mocións que trouxo el mismo, e que con eses datos, ese mantra, pois naquel momento me imagino que sería dese traballo de campo, de reunirse cos veciños, reunirse cos empresarios, reunirse co comercio, que lle filtraron eses datos. Eses mismos datos son soados en Villalba, e calquera que pise o señor Modesto que anda na calle, seguramente o escoita, e seguramente e con ese café que poida tomar co señor Bamonde, pois ao mellor recordan esas mocións, porque esa mesma moción tamén a trouxe aquí o señor Bamonde. Entonces, eu creo que era unha iniciativa que eu creo que calquer, sí, moi breve remato, pero eu creo que é unha moción que calquer vidalbés, calquer comercial, calquer empresario industrial vai estar de acordo. E fíxese que vostede mesmo contestou tamén ese tema de que leva xa casi 6 anos desde que entrou como primeira vez no goberno. Usted sabe da burocracia que ten, entonces vostede sabe que isto é un traballo a largo plazo, e por aí ten que ir planificando de cara a se quere deixar un legado do seu posto de traballo. Mais nada, gracias. Bueno, eu evidentemente que sigo dicindo que eu no tempo que estiven, pois comigo falaron algunha empresa en concreto, un supermercado, por poñer un exemplo, que creou un número importante de traballo, que nos agradeceu ao Concello os trámites tan rápidos que se fixeron no seu momento. Foi a única reunión que tuven, e cando se algunha empresa como outras calqueiras se lles facilitou sempre por parte do Concello rapidez en todos os proxectos e na concesión das licencias. Iso o que me corresponde a min é o que coñezo, eu do resto non sei nada máis. Respecto
de financiamento, chegamos ao que da cuestión. É fundamental ter un financiamento moi importante. É dicir, o que dicía o compañeiro Modesto respecto ao tema da reunión que tuvo a Confederación Hidrográfica, é fundamental o tema da auga. Pero xa digo, é que aquí a Xunta de Galicia, hai que dicilo, non dá un euro, non firma un convenio connosco. Acabamos de ver que vai abrir un centro outra vez en Friol, con das obras faraónicas que se falan, deulle 1 millón de euros a Bebonte, 1 millón de euros a Friol, por poñer un exemplo, sin entrar en moitas máis polémicas. Entón, eu que digo que é necesario, evidentemente, pero as cousas hai que facelas con a planificación. E mira, eu vou dicir aquí unha cousa que fai anos unha empresa moi grande falou comigo porque se quería instalar en Vilalba. Eu falei co alcalde de turno que era do Partido Popular, non vou dicir máis, e que quería vir pa aquí. Non se reuniron con ela. Así o digo de claro, non se reuniron con ela. E non me gusta mentir, ni moito menos, pero así foi. Non se reuniron con ela e foi para outro concello limítrofe daqui. Chamaronme e dixeronme que era sorprendente. E máis, outra empresa máis que me chamaron por parte de algunhas persoas que traballaban na Xunta que era para buscar unhas explotacións, facía falta uns montes moi grandes para montar tamén explotacións. Tamén yo dixen a un alcalde de turno, tampouco houve resposta. Entonces, evidentemente non estou acusando ao Partido Popular desto, pero son detalles que pasaron neste concello. E non me gusta removerlo de atrás, é dicir, nós neste caso non vamos votar a favor, pero estamos sí que hai que seguir facer e dinamizar a vida económica. Pero xa digo, non nos olvidemos que hai chan ao día de hoxe. E moitas pymes que se queiran montar aquí non se pode montar porque o chan non se vende. E a unhos precios carísimos, algunhas deles no tema da especulación. Eso tamén é outra realidade, e, polo tanto, que sí que Xestur, nalgúnas cláusulas, puxo que eso da especulación non se podía facer, pero nós, xa digo, estamos no tema, vamos a votar en contra, porque xa se están facendo os trámites necesarios. Pero, bueno, eu tamén me gusta aclarar que moitas veces non só fomos nós, sino o Partido Popular en determinado tipo de actuacións, e a Xunta de Galicia non fixo nada por este concello. E ao mellor sí que tuveron ocasión dirixentes do Partido Popular cando estaba determinada persoa na Xunta de botar unha mão moi grande que penso que lla votarían. Ben, moi rapidamente, o que traía na pasada legislatura o Partido Popular e o señor Bamonde como voceiro ao Pleno, que era moi parecido ao que traíamos dende Vilalba Aberta ao Pleno, era unha sorte de fiscalización sobre o avance dese expediente que parte do ano 2017. A legislatura anterior, co goberno en minoría do Partido Socialista, remata ca aprobación inicial. Ao final da legislatura, o que traíamos tanto o Partido Popular como Vilalba Aberta era a urxencia de dar pasos a fin desa aprobación inicial. Agora no que estamos é nunha fase moito máis avanzada do expediente, que é a fase xusto anterior a aprobación provisional, da cal entra provisional e a final media pouco máis que un informe. Entonces, señores, é que son cousas completamente diferentes. Non está Vilalba Aberta desdecíndose do que facía cando estaba na oposición. Todo ao contrario, Vilalba Aberta asume a área de desenvolvemento industrial con un expediente nun punto, que é o punto da aprobación inicial, atópase cun bloqueo que ten que ver única e exclusivamente cos parámetros de vertido e actúa. E eu, e con isto remato, nunca dixen que este pleno fora unha barra de bar. Digo que a argumentación é o corpo barra parte propositiva da moción do Partido Popular, é unha moción de barra de bar. Pois fai falta isto, declaracións de intencións, que calquera veciño pode firmar, e é lexítimo, pero o que diferencia a un veciño da pé dun concelleiro con responsabilidades políticas, como temos todos os que estamos aquí, é ser un mínimo rigoroso, non? Por tanto, este goberno municipal no seu conxunto está avanzando e moito no que ten que ver ca planificación industrial. Hai dúas fases, que estamos falando de moitos metros, moitísimos miles de metros. Eu, se queren, iniciamos outra, pero é que eu creo que será millor rematar isto que vai a ampliación. Non pode quedar aquí se acabamos entre todas e todos isto. Para volver a iniciar outro expediente, eu creo que hai que ir un pouquiño tamén dun xeito riguroso e paseniño, lóxicamente. Teño que pedir disculpas ao concelleiro do BNG porque no anterior turno de palabra non lle dei a palabra. Tampouco me interrumpiu, pero cando seña así, se me olvido de alguén, que son humana e me equivoco frecuentemente, por favor, dimo.
tes a palabra, Tino, e podes intervir pois, o doble de tempo en compensación por a vez anterior. Estás desculpada. Vamos a ver. Todo este tipo de cuestións de ampliación dun polígono industrial, lóxicamente, iso implica, pois eso, fundamentalmente, a Xunta de Galicia, neste caso, que a través dunha empresa, creo que Xestur, e sigue sendo a que manexa o cotarro, está claro que, se falamos de anos, precisase moitos anos, desde que se inicia hasta que por fin se pone a disposición das industrias un terreo, pasan moitos anos, e falamos de mínimo 10-15 anos. Auga, evidentemente, outro problema, é dicir, é posible que regamos a industria, pero a industria necesita tantos litros de agua e non os temos, perdemos o tempo. Entón, eu creo que todos teríamos que repensarnos todo isto, planificalo, lóxicamente. Nós non vemos nada en contra de que se estudie, de que se inicie, pero neste sentido, ante esta moción, vámonos a hacer. Ben, pois oídas as posturas dos distintos grupos, a mí sí que me gustaría decir algo que creo que é importante e é que podo concordar con todos os grupos que é importante que veñan novas empresas, pero tamén é importante que as empresas que temos poidan seguir ampliando, podan seguir traballando aquí. Falouse moito nas intervencións dos distintos voceiros do ciclo da auga. O día 14 temos unha reunión precisamente en Augas de Galicia con unha das empresas daqui de Vilalba que dá moitos postos de traballo e que ten unha necesidade importante de auga. Vamos a plantear un proxecto ali para que intentar que Augas de Galicia financie ese proxecto que é necesario para que unha empresa das que temos asentadas aquí, unha empresa láctea, poida seguir traballando. Entón, eu creo que é importante traer novas empresas, podemos falar pois de ampliar o polígono, pero tamén para poder traer e para poder temos que ter máis volume de auga e non o temos. Quer dicir, o volume de auga que temos moitas veces non é nin siquiera suficiente para as empresas que temos agora e entón, nese sentido, pois falaba Modesto tamén pois do parámetro de verquidos que tamén é importante, pero o volume de auga é fundamental. Falaban pois tamén aquí os distintos voceiros e voceiras pois de atribuírse os méritos por a ampliación en vigor agora en fase de aprobación inicial. Decía o compañeiro Modesto que estaba nunha fase moito máis avanzada. Bueno, despois da aprobación inicial remítese ese documento a todas as administracións que poidan ter algo que decir e a Confederación Hidrográfica informou desfavorablemente por unha cuestión que ten que ver pois con estes parámetros de verquidos. O que se fixo foi nunha reunión na que eu estiven, pois acordouse trasladar veu unha persoa da Confederación Hidrográfica e fíxoselle unha proposta, dixo que había que falala coa comisaria de augas. Eu tamén fixen gestións co presidente da Confederación Hidrográfica para tentar que esta opción salise adiante e afortunadamente saiu adiante, pero detrás desa aprobación inicial pois hai moito tempo de traballo e detrás de eso pois estiveron distintos gobernos e non só o goberno actual. E despois hai outra cousa que tamén me gustaría dicir e que ten que ver con esta moción e que é ademais pois tamén algo que sempre me resulta moi gracioso cando falamos de algunha competencia da Xunta de Galicia como é a política industrial, o Partido Popular trae mocións onde implica a Deputación, ao Goberno do Estado e se puidera tamén a Unión Europea. Pero claro, cando outros grupos pois traen mocións e hai que pedir á Xunta, aí costalles un pouquiño máis. Ojalá pois todas as administracións poñan da súa parte, pero bueno, neste caso pois creo que é adiantarnos a un futuro, pero creo que antes de plantear unha ampliación do polígono sendo absolutamente responsables e tratando pois esta moción non como na barra dun bar, senón pois con un criterio de sentido común. Creo que primeiro vamos a intentar avanzar na ampliación que temos agora e vamos a seguir traballando para solucionar os problemas da auga e cando teñamos
o problema da auga resolto, tanto o que ten que ver coa captación como coa depuración da mesma, pois igual podemos plantear unha nova ampliación. Vamos proceder a votar esta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prodúcese un empate e hai que volver a repetir a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rechazada co voto de calidade, neste caso da alcaldesa. Ben, pois vamos ao seguinte punto da orde do día, que é unha moción que presenta o Partido Socialista solicitando unha declaración institucional relativa ao indulto de Rocky Myers. Bueno, vou a pasar. Pásalle para. Díxame unha. Bueno, eu teño aquí unha carta que me dirixiu a Amnistía Internacional para trasladarnos o caso de unha persoa que leva durante os últimos, creo que 20 anos, no corredor da morte en Alabama. Vou na ler para que as persoas do público poidan saber un pouco a situación desta persoa. Planteárona en máis plenos e aprobouse por unanimidade. O Grupo de Lugo de Amnistía Internacional traballa dende hai máis de 2 anos no caso de Rocky Myers, un home de raza negra que leva preto de 30 anos condenado a morte polo asesinato dunha muller branca en Alabama, Estados Unidos, pese a que non existen probas que o vinculen co crime. O xurado que o condenou, composto casi na súa totalidade por persoas brancas, 11 de 12, propuxo a cadea perpetua, pero o xuíz impúxolle a pena de morte. Impoñer unha pena máis grave da proposta polo xurado está prohibida en Alabama dende abril de 2017, pero esta medida, en contra do que din as normas internacionais, non ten efectos retroactivos. Está previsto que a súa execución se leve a cabo por asfixia con nitróxeno na cámara de gas. O protocolo para a aplicación deste método foi aprobado recentemente no que vai de ano das 4 penas de morte executadas en Alabama, 2 o foron na cámara de gas, estando prevista por este método a de Rocky para o vindeiro 21 de novembro. Dende a Amnistía Internacional, organización que se opón á pena de morte en todos os casos, gustaríanos que, tal e como xa fixeron outros concellos, o Concello de Vilalba aprobe unha moción ou declaración instando á gobernadora de Alabama a otorgar un indulto a Rocky Myers, por o que solicitemos de traslado ao resto de integrantes da corporación da nosa petición. O 29 de setembro de 2022, o Pleno do Concello de Lugo aprobou unha declaración institucional da que achegamos unha copia por se lles pode servir de guía ao modelo. Quedamos á súa disposición para calquer aclaración. Ben, creo que é unha cuestión que non vai admitir moito debate, pero sí que pediría aos distintos grupos que por o menos den o seu voto a favor para que esta persoa poida ter algunha oportunidade en caso de que a gobernadora de Alabama teña ben facer caso á nosa declaración plenaria. Partido Popular. Sí, nosotros estamos totalmente a favor. O que sí, no que é a moción que presenta o Grupo Municipal Socialista, hai un erro, porque pon por un xurado de 11 persoas negras. Eso non sei se ustedes que modificaron. Sí, será un erro. Pero nada, a favor, sí. Mira, a ver. A ver, o noso voto vai ser tamén favorable, pero, haberá tantas cousas e tantas injusticias coa que está caendo no mundo que un caso máis. En fin. Obviamente é un caso máis, pero esta vez trasladaronnos esta petición e sempre que algún grupo nos solicita o apoio para algunha causa, creo que non está de máis dala. Ben, procedemos a votar. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. E vamos á última das mocións, que é unha moción que presenta Vilalba Aberta relativa á inclusión na vindeira anualidade 2025 dos concellos que quedaron fora... Perdón.
No. No. Perdón. Moción do Bloque Nacionalista Galego para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Unha pregunta. Escoita delanteira ou leo solo... No. Me dame exactamente igual, non? Pero, bueno, en todo caso, parece que nos vai a marcha, entonces, pues venga. Vamos a ver. Vamos a quedar solo co final, entonces. Bueno, leo solo a última páxina. O modelo do Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galiza se sitúe a cola de reciclaxe. Lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama en 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado ata o 2022, o ano 2022, establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta que só se chegou ás 3.000. A diferencia é importante. Bueno, en todo caso, aparte desto e dos motivos anteriores, o Aveiro do Exposto, o BNG de Vilalba, somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción consoante co seguinte acordo, non? O Pleno do Concello de Vilalba insta a Xunta de Galiza ao seguinte: ao reparto entre a totalidade dos concellos galegos dos 12.100 euros do fondo adicional utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello, ao tratarse de diñeiro que pertence ás entidades locais ao ser detraído do FCL. Segundo, a achega total da cantidade recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos polas que se orzaron inicialmente 12 millóns e pico de euros para implementar bonificacións no canon dos concellos e así deste xeito cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo. Punto 3. A creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAM, Federación Galega de Municipios, para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma Galega para este ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorpore o quinto con colector, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Partido Socialista. Ai, non, Partido... Eu sí, claro. Ben, boas tardes a todos e a todas. A mediados deste ano, a Sociedade Galega de Medio Ambiente procedeu a actualizar o canon de 2024 tras medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7 de 2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e a incineración. Uns tributos que representaron o ano pasado unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando aos concellos para non gravar as arcas municipais. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimeu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil, e diminueu a retribución á explotación da planta de coxeración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos ao tempo que pideu a FEGAM que a secundara, facendo oídos xordos, a solicitude trasladada polo Goberno Autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdense no argumento de que é unha aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transición dunha directiva europea. O certo é que, na actualidade, a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos.
De cara ao 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto supondría que dunha media de os 66 euros por tonelada, os concellos abonan, que os concellos abonan este ano, gracias á aportación da Xunta, a través dun fondo de cooperación local adicional de 12 euros tonelada. Do contrario, serían 78 euros tonelada cada concello. O canon de propio exercicio ascendería a 108 euros por tonelada. Algo debe estar facendo ben Sogama, ou algunha cousa lle ben interesante a Sogama, cando dos 313 concellos están adheridos ao servicio que presta Sogama 295. Por lo tanto, nós estaríamos de acordo en votar favorablemente a moción do BNG, pero con algunha emenda, se nos permite incluir en esa proposta, en esa moción, exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama hasta que finalice a súa vida útil no ano 2026, ao que tiña dereito. E unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o 2025. Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, dirixirme como voceiro do Grupo Socialista a nova concelleira, Aida de Vicente, benvida, e desexarche, que nesta andaina que teñas como concelleira, que podas participar un pouco, dunha maneira activa na vida municipal e aportes, solucións e condicións boas para todos os veciños e veciñas. E aproveitar tamén isto para darlle a despedida a Tamara que hoxe deixa a corporación, que no personal, na súa vida, que teña as mellores condicións e, que esa decisión que tomou, que se axuden a partir de aquí no seu vivir, do seu proceso vital, non? Tratar de meter nunha moción o que pasa ca subida, co sablazo tan característico que se leva, do que se leva falado xa vai uns meses da Xunta, Sogama, aos concellos, pois resulta un pouco pretencioso probablemente. Eu falaba un pouquiño o voceiro do Partido Popular. Isto non ven de agora. Eu igual me vou un pouquiño atrás, pero fíxese, cando o goberno bipartito, aquel bigoberno que decía Gerardo cando estábamos aquí nas sesións plenarias, pois creou un plano precisamente ao lor das directivas comunitarias que iba entre 2010 e 2022 precisamente para que chegados a este momento non estuéramos penalizados por levar adiante un proceso de xestión de residuos moi dañino para o medio ambiente. Moi dañino porque sabemos que Sogama está incinerando o 60%, levando a vertedoiro o 60%, incinerando o 20% e o outro 20% así dedicado á reciclaxe reutilización dos sistemas BRICS, dos plásticos, etc. E iso tiña que estar mudado. E unha das circunstancias precisamente polas que non mude, igual é pola composición da propia Sogama. A Xunta de Galicia ten o 51%, Naturgy ten o 49%. Canto máis incinere, canto máis fai, máis electricidade se produce, máis ganancias vai ter Naturgy, neste caso, a hora de os seus resultados. Por lo tanto, falando de números, falando de situacións, non é que o goberno do Estado, non é que o goberno de Pedro Sánchez, é que a Xunta non fixo nada desde o ano 2009. Non fixo nada en mellorar as plantas de transferencia, non fixo nada en achegar aos concellos plantas de cercanía para que a reciclaxe, para que a reutilización, para que a recollida de lixo fora máis barata e condicionar así aos concellos a ter unha responsabilidade moito menor nos seus canons que ten que sufragar todos os anos a Sogama. Non sei, alcaldesa, eu teño oído algunha vez na radio precisamente explicar este tema
como membro da FEGAM, probablemente de primeira man ten a constancia de que pasa realmente neste momento en relación ao sablazo que Sogama, a Xunta de Galicia, que é a que ten o accionariado maior, nos quere meter a todos os concellos. E o Partido Popular, que as cifras de que lle toca incremento a Vilalba debía ter sensible e non ir máis aló, porque os impostos está transferido a recepción deses impostos á Xunta de Galicia ao Goberno do Estado. Non ten xeito, Pepe, o que estás un pouco promovendo, non? Estamos de acordo ca situación que plantexa o BNG e o que sí, pois, en todos os seus puntos, sí propoñería, pois, engadir 4 ou 5 puntos a maiores que van na mesma línea dos acordos que cree que o povo, que este pleno debe de e nos vamos a unir de todas as maneiras. E si lle propoñeríamos no Grupo Socialista uns puntos que paso a lelos rapidamente, ainda que, bueno, levan medio folio así. O primeiro punto sería manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos de Sogama na contía de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento do imposto sobre o valor engadido. O segundo punto sería manter a bonificación do 15% que a Xunta ahora Sogama non la quere detraer aqueles concellos que temos incorporado, como sabes, a recollida dos bioresiduos do contedor marrón. Deste volvo a empezar outra vez, manter a bonificación do 15% deste canon unitario nos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado a 56,10 euros por cada tonelada de residuos urbanos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. O terceiro punto sería que se achegue a Sogama a cantidade total recaudada en concepto de imposto sobre o propósito de residuos, sobre o depósito de residuos nos vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos para implementar bonificacións non cano dos concellos. Deste xeito, cumprir os objetivos que efectivamente estarían marcados coa creación deste tributo, como poden ser promover a reducción da produción de lixo e ou incrementar a reciclaxe dos envases lixeiros e instaurar un programa de compostaxe domiciliario e ou comunitario nos concellos. Como cuarto punto, incrementar as subvencións aos concellos para implementar precisamente medidas que contribuyan á reciclaxe dos bioresiduos, na mesma medida que son moitos os que non poñen utilizar esta recollida selectiva da fracción orgánica. E no quinto punto definitivo sería ampliar as plantas de bioresiduos existentes, tal como estaba previsto, como dicía no principio, no Plan de Xestión de Residuos Sólidos Urbanos 2010-2022, que a Xunta non o quixo tocar nese cambio de goberno que tuvemos, así facilitar, como non, a xestión de proximidade. Por eso, creo que son puntos que podemos aprobalos na súa totalidade, os do BNG podemos aprobalos na súa totalidade, e o que dices, Pepe, non ten moito xeito, de acordo ao que estamos a falar, de disminuir a carga impositiva, que ao final, para todos que vai nos recibos do lixo tamén, e do canon que ten que pagar o Concello cada ano a Sogama. Por lo tanto, ao BNG, o noso voto favorable che agradecería que puidéramos engadir estes puntos que acabo de dar. Vilalba Berta. Ben, moi rapidamente, estamos de acordo co que plantexou o BNG e cas engadedas do Partido Socialista, por tanto, o noso voto a favor, sempre cando tamén o compañeiro Albite tiña ben incluílas. BNG. Sí, escoitei. Aceptamos as propostas do Partido Socialista, sí. Partido Popular. Ben, eu creo que se trata aquí de ver quen ten a razón. Eu iba por outro lado. Algo ten a auga cando a bendicen, e digo que algo te facerá Sogama ben cando hai 3 modelos de xestión dos residuos aquí en Galicia, que é o que utiliza Sogama, o que ten Nostián e o que ten o Barbanza. Temos 9 concellos en cada un dos outros modelos e o resto en Sogama. Supoñome que Sogama non andará con a pistola levando a xente para que firme os convenios,
e será porque lle interesa aos concellos, ben sea polas plantas de transferencia que ten cercanas, polas zonas de reciclaxe das plantas que ten Sogama que lle funcionan ben e que lle interesa, porque estamos falando de que os concellos teñen que soportar o traslado á planta de transferencia dos residuos que recollen todos os días. Entón, aí, para min, o Concello tamén ten un papel importante, que é cumplir cas 3 R's do sistema do lixo. A reutilización, fomentar a reutilización, a reducción e o reciclaxe. Iso é un traballo que debe facer directamente o Concello cos veciños. Sería, de alguna maneira, unha baixada de impuestos interesante se fóramos capaces de reducir a cantidad de basura que temos que levar ás plantas de tratamento. E, pola nosa parte, evidentemente, dista moito o que nosotros queríamos incorporar, dista moito do que propoñen os outros grupos e, pola nosa parte, evidentemente, vamos a absternos nesta, o noso voto vai ser a abstención. Bueno, intentemos ver un pouco a postura, a forza. Entendemos a postura e a forza política da confrontación política entre administracións. Unha parte do que dices está recollido nestas engádegas tamén, e o dice instalar programas de compostaxe domiciliarios, etc., incentivar a reducción dos residuos, incrementar a recollida de envases lixeiros, etc., con programas que se levarán ben desde o Concello, pero Sogama, que realmente ten unha división para estes temas, debe de tamén colaborar un poquinho con os concellos. Neste caso, dicir que mesmo a alcaldesa e eu estuvemos en Sogama falando co seu presidente e, bueno, pues tuvemos unha charla agradable, pero pouco productiva, como suele pasar. Pouco, pero achegounos por fin unha partida de composteiros que vamos en breve poder aportar a veciños e a veciñas que así os queiran. Vestigial, porque a cantidad de domicilios que hai en Vilalba, no Concello de Vilalba, 50 composteiros, a Vilalba realmente son realmente poucos, pero bueno, é un comezo, polo tanto, nada, aprobamos polo Grupo Socialista a moción e con esta engádega é unha pena que o Grupo Popular non se sumela. Ben, entendemos, pois, que o que vamos a proceder a votar é a moción do partido do BNG coas engádegas do Partido Socialista. Bueno, eu, como sabedes todos e todas, estou na executiva da Federación Galega de Municipios e Provincias e este é un tema que preocupa porque dicía o voceiro do Partido Popular que os concellos poden fomentar as 3 R's, pero por moitas R's, ainda lle podemos poñer outras 3 ou 4, a realidade é que con esta suba bestial de casi o doble, os concellos, por moito que reutilicen, reciclen e reduzan, pois a súa factura de Sogama non se vai reducir en ningún caso. O canon para o ano 2023 foi de 66 euros, este concello pagou 341.639 euros a Sogama, os veciños e veciñas pagaron eso a Sogama. Nós tiñamos unha bonificación do 15% sobre este importe porque tiñamos introducido o contenedor marrón. Non só vamos a perder esa reducción, senón que xa para este ano 2024 ata o mes de xullo se manteñen os 66 euros, pero a partir do mes de xullo estamos pagando xa 88,06, o que fai 78 euros por tonelada. Destes 78 euros para 2025, Sogama vende a aprobar un canon de 108 euros, sin que, por parte de Sogama, lle foi solicitado por a Federación Galega de Municipios e Provincias
un análisis de custos para unha suba que, insisto, vai dos 66 euros aos 108, e o único argumento que se deu por parte de Sogama é que hai un tributo do Estado que está provocando que Sogama teña que subir o seu canon, pero a realidade é que ese tributo do Estado que ven imposto por unha directiva europea e que precisamente o que penaliza é a forma que ten Sogama de tratar os residuos, recauda a Xunta. Entonces, non sei se seguides o tema, é dicir, a Xunta, que é a que máis participa Sogama xunto con Naturgy, vai a ingresar un tributo que botalle a culpa ao goberno de Pedro Sánchez de poñelo, pero que nos recaude a Xunta. Ademais, vaille subir o imposto aos concellos a casi o doble, e non só eso, senón que di, bueno, faigos un favor que do Fondo de Cooperación cos concellos vouvos facer unha bonificación de 12 euros en tonelada, é dicir, pagadesme máis, o Estado dame máis, encima eu vendovos o favor a través dun fondo que vos corresponde para outras inversións nos concellos, douvolo, pero pa min tamén. Entón, bueno, creo que é un pouco de risa, e cando algunha vez escoitei a algún voceiro do Partido Popular pois preocupado por a suba do recibo dos veciños do lixo, pois ao mellor tamén debería ter en conta que si vamos pasar de pagar 300.000 a casi 600.000, pois de algún lado os concellos teñen que sacar os fondos, porque que sepa eu, de momento, e que me corrixa o secretario, non temos ningunha máquina para facer diñeiro. E isto non sería tan preocupante se os concellos non estuvéramos asumindo un montón de competencias impropias que son da Xunta de Galicia e que ao final acabamos pagando os concellos, como é o Servicio de Axuda no Fogar. É imperdonable que a estas alturas non sepamos cal vai ser a financiación da Xunta de Galicia para o ano que ven, que está en 12 euros, cando os concellos estamos pagando a 22 no mellor dos casos. Entón, seguimos pagando as conserxerías e as limpezas dos centros de educación, e seguimos pagando un montón de cousas que non nos corresponden, e cada vez a Xunta de Galicia pois ponnos novos tributos. Entón, bueno, eu creo que é unha cuestión de xustiza, que os concellos non temos de onde sacar máis. Despois, a señora Sandra López preocupalle o estado das pistas, pero os 300.000 que vamos destinar a Sogama, teño que anunciarlle, señora López, que os vamos a ter que sacar de posibles investimentos en pistas ou noutras cousas. Así que, bueno, procedemos a votar esta moción. Votos a favor, coas engádegas do Partido Socialista. Votos en contra, abstencións, pois queda aprobada. E pasamos á última das mocións, ahora sí, unha moción de Vilalba Aberta relativa á inclusión na vindeira anualidade dos concellos que quedaron fora na convocatoria das axudas para a rehabilitación de camiños en zona de concentración ou reestructuración parcelaria 2023-2024. Ten a palabra o vocero de Vilalba Aberta. E pódese, señora López, compensar o de Sogama. E a iso vou prestar a miña atención nos seguintes minutos. Fálase moito do patriotismo español, fálase moito do patriotismo galego, ambos os dous, con evidentes diferenzas, entendo eu, movidos polo corazón. Fálase moito do patriotismo de partido, nos máis dos casos movido pola carteira. Eu hoxe quero facer aquí, en nome de Vilalba Aberta, un exercicio de patriotismo vilalbés, patriotismo do local, do concello, defendendo unha iniciativa, unha moción dirixida á Xunta de Galicia cun obxectivo claro e meridiano, que non volva a excluir ao noso concello das axudas para a mellora de camiños e viais en zonas finalizadas da concentración e reestructuración parcelaria. Estamos a falar, para que os veciños e veciñas que nos oen nos entendan, dunhas subvencións que non parten, non son exclusiva financiadas pola Xunta de Galicia, nin moito menos. Son unhas subvencións cofinanciadas polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, e a súa primeira convocatoria tivo lugar nesta anualidade, precisamente en xaneiro do ano 2024, contando cun orzamento total de 6 millóns de euros para todos os concellos beneficiados. A contía desta subvención, da subvención a percibir, foi de ata un máximo de 200.000 euros. Pero o problema de todo isto foi que estas axudas non foron en réxime de concorrencia competitiva. Ogallá,
tramitáronse en réxime de concesión directa. E o Concello, con máis quilómetros de vías e camiños de titularidade municipal de toda Galicia e 3 das súas máis extensas parroquias coa concentración parcelaria rematada, isto é, o Concello de Vilalba, quedou inxustamente, e defendereino, defendo aquí, sempre, inxustamente excluído. Mais fagamos pedagogía coa comparativa cos concellos da contorna e poñamos en riba da mesa neste exercicio de patriotismo vilalbés as cantidades que a Xunta de Galicia, a cal eu respeto, e atopará o seu máximo aliado se nos concede esta subvención, inxectou nos concellos, insisto, da contorna. Todos eles, hai que recordar, e traer tamén a colación cunha rede viaria moito menos extensa que a do Concello de Vilalba. Se botamos a vista a terra xa, veciños, poñan a orella porque é interesante. Atopámonos en primeiro lugar co Concello de Cospeito, con unha soa parroquia coa concentración parcelaria rematada, a parroquia de Goá, e 132.050,96 euros de axudas directas. Así, podemos proseguir con Castro de Rei, con 188.320,13 euros. 188.320,13 euros. Concello de Pol, 162.875,36 euros. Concello de Friol, un exemplo en moitas cousas, pero neste caso beneficiado, 130.806,99 euros. E o Concello da Pastoriza, tamén, exemplo en moitas cousas, no que ten que ver ca ordenación do territorio, máis 200.000, a axuda máxima, 200.000 euros de axudas directas, pero tamén quero mencionar especificamente algúns dos concellos da comarca da Mariña, estarán vostedes de acordo comigo, cuxo peso da zona urbana é moi superior ao da súa zona rural. Entonces, claro, traemos a colación os 138.582,3 euros de axudas ao Concello de Foz, ou os 163.804,22 que chegaron a Ribadeo, ou Barreiros, por último, beneficiario dunha axuda de 143.253,10 euros. Quero deixar claro que Vilalba Berta non ten, por suposto, só faltaba nada en contra de que os moitos dos concellos beneficiarios foran precisamente iso, beneficiarios, pero o que non entendemos, e creo que ningún veciño e veciña con un mínimo de sangue nas venas e veciño e residente de Vilalba, fundamentalmente das súas parroquias, pode entender, é que un concello como o Concello de Vilalba, que de proxectar, e isto non é unha exageración, é unha realidade, poden facer vostedes as contas, en liña recta os viais e camiños da súa competencia chegaría a mesma Granada e que conta, como antes dicía, con 3 procesos de concentración parcelaria rematados dende hai máis de 20 anos. En Santavalla temos veciños presentes no pleno, en Vilapedre temos concelleiros presentes no pleno, en San Lourenzo de Árbol quedara fora das mesmas. E é por isto que nese exercicio, digo por terceira vez, de patriotismo vilalbés, lles pido a solicitude unánime de todos os grupos con representación municipal á Xunta de Galicia para, primeiro, a inclusión na vindeira anualidade de 2025 dos concellos que quedaron fora na primeira convocatoria. En segundo termo, tamén solicitar da Dirección Xeral de Desenvolvemento Rural que teña en conta, no marco dos diferentes criterios de concesión, o contexto dos quilómetros totais da rede viaria. E remato, traendo aquí a presencia do pleno a un físico que tivo bastante eco hai bastantes anos. Chamábase Arquímedes de Siracusa e dicía algo así como: dádeme un punto de apoio e moverei o mundo. Eu non quero ser tan prosaico. Eu veño aquí a dicir: dádeme 200.000 euros e moveremos non o mundo. Pero Santavalla, Vilapedra e San Lourenzo de Árbol, xa lles digo, como decía outro que non era físico, pero tamén tiña moito que decir, Alfonso Guerra, non as vai coñecer nin a nai que as pariu. Partido Popular. Bueno, antes de empezar con este punto, señora alcaldesa, dime a min a veces que non me ciño os puntos e córtame. Vostede, cando falamos de Sogama, fala do SAF e non pasa nada. Din que cando é pedir a Xunta, votamos en contra, ou algo así dixo. Pois eu digo unha cousa, ojalá que o Partido Socialista apoie algunha moción do Partido Popular cando se trate polo ben de Vilalba. Xa con respecto á moción, señor Renda, é importante aclarar por que o noso Concello non foi seleccionado. Vostede fala dos quilómetros de viais e dos camiños de titularidade municipal, é certo, ten a razón. Pero tamén é certo que para recibir esta subvención hai que cumprir unha serie de requisitos que veñen regulados na propia orde da subvención.
non sei se a mirou no artigo 3, indícalle que para ser beneficiario o porcentaxe de uso da terra ten que ser superior ao 39%. Si calculou o de Vilalba, vería que ten o 29%. Isto é algo así como si decimos que sai unha subvención, por poñer un exemplo, para os concellos da Coruña e que o de Vilalba queda fora. Claro, queda fora porque non cumple os requisitos. E no caso desta subvención quedou fora porque non chegaba a ese 39% exixido, non porque lle dé a gana a Xunta. Nos apoiamos o que acaba de dicir, pero aquí, dende o meu punto de vista, vostede ten un papel primordial, porque vostede presentouse esta campaña como o salvador do rural. Entre outras cousas, prometeu para o rural un centro municipal de procesamento e transformación de produtos do noso agro, unha bonificación do IBI do 95% da vivenda vencellada ao uso agrario ou gandeiro e unha promoción de permutas voluntarias de terras agrícolas entre particulares subvencionando o Concello o 100% dos gastos notariais. Estas foron as súas promesas, ou algunhas delas. E con estas medidas, creemos que poderían mellorar estas porcentaxes que precisa para optar esta subvención. A miña pregunta é, en que estado están as súas propostas, señor Renda? Fixo vostede os seus deberes, porque xa leva 2 anos como concelleiro do rural. Onde vai ese Superman do rural? Señor Renda, mire, nós imos apoiar a súa moción, ímola apoiar, porque, creemos que o que está dicindo aquí que sería beneficioso para Vilalba, por iso ímola apoiar, independentemente do símbolo que poña a moción. Pero tamén lle queremos facer unha proposta para o ano 2025 e para os seguintes. E non é ni máis ni menos que cumplir unha das súas promesas electorais, que a totalidade do FCA, o Fondo de Compensación Ambiental, o canon eólico, que son máis de 190.000 euros, se invirta nas parroquias. Acepte esta proposta e vai ter o noso apoio. Esperamos a súa resposta. Bueno, eu nunca fui moi patriota, evidentemente, pero sí que me gusta o tema do realismo máis que o patriotismo. Entonces, cando se está mirando esta moción en concreto, nós estamos totalmente de acordo, e sobre todo por unha cuestión que a voceira, penso que do Partido Popular, é a primeira vez que se sacaba este tipo de axudas, a min antes non me sonaban. Foron sacados un pouco ad hoc, é dicir, eu cando a lera daquela chamou a atención esta subvención porque realmente viese un carácter bastante partidista. Pero bueno, eu cando falo un pouco da Xunta, encántame últimamente cando vexo dúas cuestións de publicidade, sobre todo co ben que se porta con este concello e con máis concellos, é dicir, gústame moito un que pon medrar de ingresos a conta dos que gauda dos concellos, como acaba de explicar a alcaldesa. É dicir, nós pagamos o tema da auga, medra a Xunta de Galicia, nos paga o tema do SAF, medra a Xunta de Galicia, que, claro, temos que pagar as diferencias. E despois, outra cousa é o fermosísimo, porque é moi fermoso a Xunta de Galicia, tamén, por recaudar o dos concellos. Entre medrar e fermosísimo se pasan non sei cantas páxinas en medios de comunicación con este tipo de cuestións. O que hai que mirar é, Vilalba firmou algún convenio de medio rural algunha vez nestes últimos 4 anos? Non. Temos unha rede viaria moi grande? Sí. Hai unha cuestión que dice, a portavoz do Partido Popular dice que hai que arranxar as pistas. Con que? Si temos que desviar fondos municipais para a Xunta de Galicia e despois repartilos como lle dá a gana. Por certo, no Fondo de Compensación só lle vou dicir unha cousa. Non sabe vostede que no Fondo de Compensación recauda a Xunta de Galicia, que nos correspondería a todos os vilalbeses dos muiños de vento, e despois se deixa unha partida de X millóns para repartir entre concellos amigos? Por que non nos deixaron recaudar? O Concello de Vilalba, con Fondo de Compensación, perde máis de 160.000 euros, gracias á Xunta de Galicia. Mire usted a potencia e o número de muiños, e verá cando saca esa axuda. Pero, bueno, eu entendo que é bon que o Partido Popular
que nosotros tamén vamos a apoiar esta moción, pero estamos no de sempre. Se nos queren poñer deberes, vostede dice que temos que aprobar cousas do Partido Popular, cando vemos que son razonables, evidentemente que sí, pero tamén o que hai que ver é que a Xunta de Galicia tamén penso que a rede viaria que temos deberíase comportar. Pero a día de hoxe, en 4 anos, non se comportou, mellor dito, en 5 anos. Pero, bueno, o importante é medrar e ser fermosísimo. Virado a verde. Bueno, Bénega. No, é que sempre vou por orden de despois aquí. Tino, Bénega. A ver, o noso voto vai ser favorable e... Bueno, non sempre ten por que ser así. Tempo. Virado a verde. Ben, moi rápido, vou responder a todas a cada unha das cuestións que puxo en riba da mesa a voceira do Partido Popular, que a condición de que eu lle vou facer unha última pregunta e vostede me ten que contestar a min. Moi rápido. Fondo... Non ten outro turno de palabra. Non ten outro, pois no seguinte pleno recordio. Fondo de compensación ambiental. Claro, está moi ben todo o que vostede dice. Eu, en campaña, levaba un programa de máximos, lóxicamente, contando con que me foran dar a maioría absoluta, que pasa que non a teño. Mas quixera eu, non vostede, quero eu, ambiciono máis eu a maioría absoluta, pero por desgracia non a teño e ainda me falta moito que remar para tela. Entón, lóxicamente, xa se dixo nesta sesión plenaria, é algo que diremos e defenderemos sempre. O que ten que ver co ciclo da auga non é competencia da área de infraestructuras rurais nin da área de urbanismo. Por tanto, se é competencia doutra concellería do actual goberno municipal, o que non vou facer eu é xestionar directamente unha axuda como fondo de compensación que, insisto, subvenciona cuestións que non están no meu marco de competencias. E segunda cuestión, a exención do IBI. A exención do IBI, eu non son concelleiro de Facenda, é que non estou botando a culpa a ninguén, eu estou dicindo que eu non xestiono iso. Se vostede, nas vindeiras eleccións municipais, dice vamos todos votar ao señor Renda para que teña maioría absoluta e a ver se cumpre co que di, eu compro o trato, pero non vai ser así, me parece. O IBI, o mesmo, eu non detento a responsabilidade de Facenda. Non estou dicindo que haxa que facelo, digo que non a detento. O que si detento é o que ten que ver ca posibilidade de si subvencionar os gastos notariais das permutas voluntarias. Espérese vostede o orzamento que ven e verá vostede novidades neste caso. O Centro de Transformación de Produtos do Agro, tamén, xa se tuveron varias conversacións, concretamente, cunha área en concreto da Deputación Provincial, paseniñamente, e iremos comentando resultados. E despois, claro, vostede falou dos requisitos, eu linme varias veces esa orde da Xunta, é o que premiaban, é o que penalizaban. Non estou dicindo que a nosotros con eses requisitos nas maus nos deberan dar esa axuda. Estou dicindo que eses requisitos son injustos e que hai que ter en conta, pois, digo eu, o requirimento en termos de investimentos que ten o Concello de Vilalba, porque estará vostede de acordo comigo, sin menospreciar ao Concello de Foz, que os requirimentos no que ten que ver ca mellora e rexeneración da rede viaria en Foz son bastante menores ca os que temos aquí en Vilalba. E a pregunta que me vai vostede responder no último pleno é unha pregunta que vou facer ao Partido Popular de que ao final de legislatura en todos os plenos, e ten que ver, e remato, co dos orzamentos recortadores derrochadores. Se vostedes veñen aquí e me din, señor Renda, isto está mal, hai que invertir aquí, e me dicen, pero sacamos desta outra partida, eu me callo la boca e lles aplaudo. Vostedes sempre dicen, isto está moi mal, meta máis diñeiro aquí, pero nunca dice de onde quitamos. Entonces, os veciños que nos están oindo pregúntanse, porque a mí me dicen moitas veces, claro, dinlle que hai que meter máis diñeiro, pero onde quita, señor Renda? Vai á casa vostede dunha familia e dille, oye, que tedes que poñer unha piscina Infinity. Claro, o veciño dirálle, vale, con que a pago se me entran 1.200 euros? Por o Concello é o mesmo con a familia. Digan vostedes, señan rigurosos, de onde sacamos, e nosotros, entonces empezamos a falar. O resto, remato, conversación de barra, no respeto, lle lo digo. Partido Popular. Mire, señor Renda, na oratoria é moi bon, pero tamén é moi bon en irse polos cerros de Úbeda, Contestei a todo. Di que non ten competencias, pero está no equipo de goberno. Se non decide, pa que está? Con respecto ao señor Fernández, mire, vostede piden axudas, pero é que deixaron perder as que lles deron, e a do ano pasado foi extremadamente grave. Porque é incoherente que este pedindo axudas e que o ano pasado as deixaran perder.
O señor Renda, vou dicir unha cousa. Debense estar poñendo moi mal as cousas para que vostede lle teña que pedir axuda ao Partido Popular. Iso pásalle por ter un mal compañeiro de viaxe, que o está afogando, está escarbando furado, xa yo digo. E que pasa porque a Diputación non dá nada a Vilalba Aberta? Que está pasando? Mire, vou dicir unha cousa, tivo moita sorte que a Xunta este gobernada polo Partido Popular, porque ten cartos para arranxar as pistas. Porque como a Xunta estivera en mans do Partido Socialista e do BNG, non iba a ulir nin un céntimo, xa yo digo eu. Bueno, menuda actuación máxica, eu parece o mago pop, ese tan famoso. Debía a portavoz do Partido Popular, debía fichala, porque entre medrar fermosísimo e a actuación máxica foi verdadeiramente sorprendente. É dicir, hai aquí unha cuestión. Nosotros non afogamos a ninguén. O único que afoga é a Xunta de Galicia, o Concello de Vilalba. Vostede colle e dice, se perden subvencións. Evidentemente, unha do Fondo de Compensación, que son o primeiro que o digo, porque xa tiña que ser, como pide a FEGAN, que tiña que ser cedido directamente aos concellos, e outra porque non se pudo sacar a licitación porque unha serie de motivos que non había na interventora, neses casos estaban as contas e faltaba unha serie de cuestións que abondo tiñan con facer o número de traballadores que temos hoxe no concello, o cales eu desde aquí quero agradecer o seu compromiso e o seu traballo, que senón sería imposible. Só temos subvencións de concurrencia competitiva. E por qué? E sempre vamos unha das puntuacións millores, porque presentamos proxectos en condicións, as cousas hai que dicilas. Por poñer un exemplo, chamaronos fai uns días para unha obra que xa se rematou neste concello, como os concellos amigos do Partido Popular non deron rematado, ampliaron o plazo hasta o 31 de decembro. Nós xa temos rematado, Non lle vou dicir cal, porque por eso están as cousas programadas aí, e pode mirar no tema de licitacións. Por iso, eu estou contento, sinceramente, que aproban a moción e sigan medrando, e sigan sendo fermosísimos co señor Beda. Bénega. Perdón, os concelleiros que non están en uso da palabra, pois non poden estar increpando aos que están enfrente. Home, Bénega, Luís, non son, señor Fernández, o mismo. O noso voto vai ser favorable, sí. Ben, bueno, eu neste punto é como estou en uso da palabra como alcaldesa presidenta e poido intervir as veces que queira en todos os puntos como facían tradicionalmente todos os alcaldes, que parece a veces que eu pois teño que limitarme nas miñas actuacións e non podo facer o que durante moitos anos nestas sesións plenarias fixeron os alcaldes do Partido Popular. Pois teñolle que dicir que, claro, ao respecto destas axudas para zonas de concentración ou reestructuración parcelaria, varios veciños da parroquia de Román viñeron varias veces por aquí por unha concentración parcelaria que leva tramitando a Xunta de Galicia dende o ano 2006. Eu teño, pois, uns 10, 12 escritos remitidos á Conselleira de Medio Rural solicitando unha reunión con veciños da parroquia de Román para que lles explique a situación da súa concentración parcelaria. Nunca recibimos unha sola resposta a esos escritos, ata o mes de setembro, que me chamou a directora xeral de Agader dicindo que nos vindeiros días se poñerían en contacto comigo para darme unha cita e que me atendería ela directamente. Pasou o mes de setembro, pasou o mes de outubro e de momento non volvimos a ter noticias. Claro está, se a Xunta non fai caso de Vilalba, non fai caso das concentracións parcelarias, é moi difícil que poidamos cumplir os criterios para este tipo de axudas. Pero bueno, eu non me conformo simplemente con estas axudas. Se realmente a vontade da Xunta de Galicia é apostar por Vilalba, se a vontade dos concelleiros do Partido Popular é que as pistas do noso rural teñan recursos para que as poidamos amañar, poden en calquer momento, estamos á súa total disposición, dirixirse a este concello para firmar un convenio de colaboración polo importe que les queiran para axudar a manter as pistas do rural. Dicía o concelleiro Luís Fernández que medraba a Xunta de Galicia.
medra e, ademais, non recada impostos. Cando aquí os concelleiros do Partido Popular falan de que o Concello ten que bonificar máis porque o imposto de vehículos de tracción mecánica xa propuxeron que ello bonificásemos aos clásicos, aos híbridos, aos eléctricos, dentro de pouco aos de gasoil e ao final que non lle cobremos directamente a ninguén. E así con un montón de cuestións. Pero a realidade é que a Xunta de Galicia non cobra impostos, faino a través dos concellos. Son os concellos os que lle fan, ademais, o traballo de recaudar. Por exemplo, as franxas de limpeza do monte, a Xunta de Galicia manda as cartas aos concellos para que seña o concello o malo que lle diga ao veciño que ten que limpar. Hasta ese punto chegamos. Entón, creo que, bueno, cada un ten que facer os seus deberes, pero a Xunta de Galicia, dende logo, está facendo un favor moi flaco aos veciños e veciñas de Vilalba porque, afogando o concello, pois está facendo pasar problemas aos veciños e veciñas, porque por moito que dentro do equipo de goberno que iramos xestionar, os fondos son os que son e a xestión non pode ir máis alá. Se vostede na súa casa ingresa 500 euros, como lle dixo o meu compañeiro de goberno, non pode permitirse determinadas cousas. Os concellos, se non teñen ingresos, tampouco poden investir. Vamos a proceder a votar esta moción. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Pois aprobada con os votos a favor de parte do Grupo Popular, o Partido Socialista, Vilalba Aberta e o BNG. E a abstención de 3 concelleiros do Partido Popular. Ben, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Vou a pedirlle ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego se non ten inconvinte en... non, é o primeiro rogo, ademais. Vale, nada. Hai un rogo que é o do Bloque Nacionalista Galego instando a deseñar e desenvolver un plan de potenciación do turismo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, como vexo que estaba reconvertido, ben, vou a ser moi breve. Está reconvertido o rogo a moción, está reconvertida en rogo, como a moitas outras ocasións. Bueno, creo que por tempo o que se está pedindo que se pedía nesa moción, vou ler a parte final, non? Porque creo que a estas horas xa nos chega, non? Empezo desde o principio. A veciñanza adoita manifestar... Grazas. A veciñanza adoita manifestar... Bueno, todo isto, moción para o plan de potenciación do turismo. A veciñanza adoita manifestar con pesar que Vilalba está morta, especialmente nos fines de semana e festivos, evidencia da que somos conscientes e que afecta social e económicamente a totalidade da poboación. A entrada en 1985 no daquela mercado común, xunto con outros feitos, marcou unha nova realidade social, económica e política, circunstancia que foi ignorada durante 40 anos por gobernos municipais pasivos, sen proxecto que nos levaran a esta fase actual de decadencia. Esta situación é preocupante, mas existen alternativas que con vontade política e apoio de outras administracións poden dar resultados a curto e a medio prazo. Un dos recursos desaproveitados é o turismo cultural e natural que abriría un abano de oportunidades para novas actividades económicas e sería un complemento importante de apoio ao tecido comercial local. Para a realización deste proxecto sería preciso baixo parámetros de sostibilidade un plan de potenciación no que se recuperaría, estudiaría, protexería e difundiría o patrimonio natural e histórico, tanto material como inmaterial, para o que sería imprescindible contar co Museo de Prehistoria e Arqueoloxía previamente acondicionado e dotado cos medios necesarios. Temos recursos turísticos e debemos poñelos en valor co finalidade de seren aproveitados eficazmente. Compre que as administracións pertinentes e os técnicos en turismo proxecten un plan en base ás características culturais e naturais do noso concello. Contamos con 193 mámoas, 6 xacementos paleolíticos, un dos poucos menires que existen en Galiza, un xacemento da idade de bronce, 34 castros, 3 petroglifos, un xacemento romano, 171 cruceiros, 118 cruces, 42 cristos, 3 petos das ánimas, 45 muiños, 4 pilas bautismais, 22 casas con escudo, 8 pazos e 8 escolas habaneiras. Igrexas como as de San Simón ou Carballido,
pontes como as de Sam, Martiñán, Ponte Rodríguez, torre de homenaxe do Castelo de Andrade, todos eles referenciados e localizados na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e no Pexón, xunto con outros sen registrar, Sartego de Noche, Neveira de San Simón, locais dos sindicatos agrícolas, Lazareto da Madalena. Así mesmo, merecen mención xoias do noso patrimonio, cementerios neogóticos, Román, Goiriz, Alba e Oleiros, entre outros, traballos e obras en pedra seca técnica constructiva declarada Patrimonio Cultural e Inmaterial da Humanidade pola UNESCO no ano 2018. Palleiras, alpendres, fornos, chantados, chitos, lavadoiros, fornos, pozos, muros, hórreos, muiños, valados, casas muradas, ou mesmo o labor que ven desenvolvendo dende hai anos a Asociación de Mulleres Rurais de San Bartolomeu de Insua, que realizan o ciclo completo de industria do liño, precisando o apoio das administracións para a construción dun centro de interpretación como mostra de didáctica pedagóxica do seu labor e como un escaparate cultural internacional no camiño a Compostela. Natural e paisaxísticamente estamos encadrados nos espazos do Xistral, da Serra da Carva e no Triángulo Parga-Ladra-Támoga, contando con 22 zonas húmidas, castañeiros, carballos e aceráceas centenarias, soutos, fragas, augas termais, o Alligal, Lanzós, ríos como Madalena, Trimaceume. Dentro deste plan de protección do turismo, o estudio e a protección e a difusión do noso patrimonio cultural serían eixes básicos, compren no plano turístico outras seccións. Xa queda menos. Activar comercial e socialmente a praza, recuperando a súa actividade histórica como escaparate idóneo para a venta de exposición dos produtos sostibles, ecolóxicos e manufacturados locais e da terra xa, co obxectivo de serem referentes comerciais. Procurar a fórmula idónea para que as persoas usuarias do Camiño Norte a Compostela conflúan no centro da vila e na praza para facilitarlles máis servizos, activar o sector da hostelería e conseguir unha imaxe máis cosmopolita da vila. Crear rutas culturais, paisaxísticas e deportivas para afeccionados e crear afección a estas prácticas. Usar o auditorio para a celebración de congresos e eventos profesionais, programa electoral de Vilalba Berta, estaba aí, eso tamén posto. Aproveitar a nosa boa situación xeográfica e a proximidade de localidades como Cospeito, a Lagoa, Meira, a Igrexa, Viladonga, o Castro, Mondoñedo, Catedral, Guitirí, Zabadín, Xermade. Proxectar obras e infraestructuras como a rehabilitación e a habilitación do casco histórico, a construción dun aparcadoiro miradoiro na zona detrás do Puxigo, infraestructura esta que proporcionaría un fácil acceso á praza da Igrexa, ao auditorio e ao centro urbano. O verio do exposto, o Benega de Vilalba, somete a debate e a aprobación do pleno presente, que ao final se quedou nun robo. Dalle, que non... Ahora, imos ser breves, porque xa vai sendo hora. Estamos de acordo co robo que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Estamos totalmente de acordo que temos moitos recursos, moitísimos recursos, todos os que nomeou aquí o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Pois aproveitemos todos eses recursos. Pidamos axudas a todas as administracións, como estamos acostumados a dicir aquí no pleno. Pidamos axuda á Diputación, pidamos axuda á Xunta de Galicia, pidamos axuda ao Goberno Central e pidamos axuda, como comentou antes a alcaldesa, á Unión Europea, se fai falta. Pidamos axuda a todos para facer de Vilalba un municipio turístico e aproveitarnos de que o municipio de Vilalba seja turístico para ben de todos os vilalbeses. Pero penso que hai que facer unha axenda e planificar o que queremos facer dentro de turismo. Eso lle corresponde ao equipo de goberno, se non me equivoco, Vilalba Berta. Ben, pois Vilalba Berta fai un momento, o seu portavoz dixo que o Museo de Prehistoria de Vilalba, o seu peche é máis que efectivo. E vostede, no seu rol, dice que é imprescindible contar con o Museo de Prehistoria e Arqueoloxía. Póñanse de acordo. A ver, Vilalba Berta pídalles ao Bloque Nacionalista Galego, que o Bloque Nacionalista Galego é o que leva os museos da Diputación de Lugo, que o Museo de Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba o colla a Diputación de Lugo. Ben para todos os vilalbeses, ben para Vilalba Berta, ben para o Partido Popular, ben para o Partido Socialista e ben para o Bloque Nacionalista Galego. Empecemos a facer turismo desde Vilalba, pedindolle á Diputación que, por favor, que recolla
o Museo de Prehistoria de Vilalba, que non se peche o Museo de Prehistoria de Vilalba, porque é un dos mellores museos de prehistoria e arqueoloxía de toda Galicia, que non se olvide naide, de toda Galicia, está pechado. Entón, totalmente de acordo co Rago, pero poñamos unhas bases desde o principio para unha planificación de turismo no noso povo. Partido Socialista. Evidentemente que o turismo é un motor para moitas iniciativas e para moitas circunstancias que teña que ver co sector terciario, co sector servicios en calquera concello. Igual había que empezar, esbozaba un pouco, pero así con un pouco de chascarrillo o voceiro do Partido Popular, habería que empezar por saber como estamos a hora de compartir iniciativas turísticas. Habría que empezar por la Lei 7 de 2011, que é de Turismo de Galicia, que define efectivamente cales son os mecanismos que se estruturan para facer os planes turísticos, non? Nese caso, pois, bueno, Vilalba atópase inmerso no xeodestino da Tarrachá con outros 6 concellos máis, entonces a partir de aí, ese xeodestino que o impulsa a Xunta de Galicia parece que na Tarrachá non existe e debía a Xunta de Galicia favorecer a súa constitución. Probablemente esteña enmarcado, non sei se ten algunha directiva, algunha indicación o GDR da Tarrachá para impulsar iniciativas turísticas, pero o primeiro que teria que empezar a Xunta era por constituir o xeodestino da Tarrachá e Vilalba como dona da Chaira, Vilalba como cabeza de comarca debería ter o seu peso importante a hora de desenvolver eses planes turísticos. Felicitar o BNG por a escolma do que nos acaba de relatar, das posibilidades turísticas, arqueolóxicas, etc., e algunhas máis que se cadra hai, seguro que hai, para poñer en valor, e, pois, bueno, a facer un chamamento. Temos un chamamento, neste caso, a xestión turística de Galicia, que a 6.7 de 2001 é precisamente da Xunta e, ademais, é a encargada de colaborar e de organizar as aportacións e os planes turísticos dos concellos tamén. Os concellos, esa lei faculta a posibilidade de establecer plans turísticos, pero coordinados pola Xunta de Galicia en todo momento. Por lo tanto, bueno, un rogo a ter en conta, sin duda ninguna. Vilalba Berta. Ben, eu agora non vou entrar en ningún debate de partidos, simplemente vou intentar facer unha pequena exposición do traballo que estou facendo hasta agora. Tedes que disculparme, vou intentar ser bastante rápido na miña intervención, porque, entre outras cousas, Turismo está organizando o acto que empeza ahora ás 9 da noite na plaza. Eu debería de estar ali nestes momentos, estou aquí. Entón, vou intentar facer unha pequena exposición do traballo que estou facendo e contestar brevemente ao que vos preguntades. Bueno, a min me preocupa moito o tema de que Vilalba está morta, porque si é algo que se adoita escoitar moito. Cando se escoita moito unha cousa, acaba sendo certa. Entonces, aínda que non sexa verdade. E a min sí que desde fora sí que me chegaron a transmitir non, que Vilalba non vamos porque está morta. Non. Nós temos que dicir que Vilalba non está morta. Vilalba está viva e sabemos que está viva e moi viva. Entonces, pediría que se cambiara esa frase por algo positivo, non? Que é bon sempre para o noso concello. Vilalba tamén é un concello que ten unha amplia... Vilalba é un concello que ten unha amplia oferta cultural e patrimonial que está promovida dentro do concello e tamén desde distintas asociacións que sempre hai que poñer en valor. Vostedes falaban da Tasca do Liño. É verdade, é unha asociación moi importante. E só comentarlles que dentro do Concello a única concellería que axudou a Tasca do Liño foi a Concellería de Turismo. Fixo unha aportación económica que, para o orzamento que ten a Concellería de Turismo, supón un 25,5% do orzamento total. O sea que o esforzo foi grande por parte da Concellería de Turismo. Ademais, sacouse tamén un vídeo promocional a través de Tico Audiovisual que se solicitou desde a Concellería de Turismo, nos dixeron que tiña que facerse desde a alcaldía,
puxeme en contacto coa alcaldesa e sacamos o vídeo. Quero decir que estamos pendientes das asociacións e estou pendiente de todo. Tamén falan de todos os monumentos que temos. Eu, por exemplo, este ano contamos co Festival Atlántico, que é un festival moi interesante porque pon en valor tanto a tradición oral como a tradición patrimonial. Os dous actos que se fixeron, un foi na Torre dos Andrade e outra foi na Escola Habanera de Santa Valla. A verdad, que intento con isto? Achegar a xente. A Torre dos Andrade sempre foi un edificio que nos representa, pero moi alonxado dos veciños e veciñas. Sempre vemos desde fora, pero non nos achegamos a él. Que intento? Achegar a xente a ese patrimonio que temos e tan visible. Como mellor, con unha actuación, unha representación que se fixo no salón principal do castelo e o mismo que a Escola Habanera. Quero dicir, non vamos a visitar todas as escolas habaneras, iremos unha por unha e cada ano intentaremos levar estas cousas. A da Escola Habanera foi preciosa, en ese caso actuou Kiko Cadaval, e Kiko Cadaval chegou a cambiar o repertorio que levaba e nos meteu no mundo escolar, a xente visitou a escola, o sea que tento facer tamén un traballo de achegamento e co noso patrimonio. Tamén hai que poñer en valor outros patrimonios, como no noso roscón. En abril organizouse un campeonato de billar, o primeiro campeonato de Villalba, Roscón de Villalba. Aí tamén intento poñer en valor os xogos tradicionais. En ese campeonato, evidentemente, os premios foron roscós, e foi tanto así que hasta lle deu eco a Televisión de Galicia. O sea, veu facer unha reportaxe e se emiteu por televisión. A maiores, o 17 de xuño, tivemos unha xuntanza despois de falar con todos os produtores de roscóns que temos en Vilalba, que, por certo, quero agradecer de ata unha currás o traballo que fixo para o campeonato de Villarda. Despois de poñerme en contacto con os establecementos, o 17 de xuño tivemos unha xuntanza coa Axencia Galega de Calidade Alimentaria, con Agacal, e xa está en marcha para que o noso roscón teña o selo de artesanía alimentaria. E dende Agacal promociona o seu produto e, polo tanto, tamén se vai a promocionar o noso concello. Este ano teño que decir que, tristemente, a oficina de turismo estuvo pechada, prácticamente toda a campaña, polo que é certo que moitos proxectos quedaron en nada. Quizás o proxecto máis importante e interesante para traballar en turismo é conocer un pouco o turismo que nos chega a nós. Facer un estudio da procedencia, se pernota, cantos peregrinos, cantos non, facer un estudio para saber realmente que tipo de turismo nos chega. Chegamos a sacar unha, non podíamos sacar máis, non tuvo continuidade. Chama a atención de que temos moitísimo turismo de fora das nosas fronteiras, pero non só europeo, sino americano, canadiense, estadounidense, etcétera, de Estados Unidos, que pasan por aquí. Temos moito máis turismo do que realmente pensamos. Eu, para intentar compensar que a oficina de turismo estaba pechada, fixen uns códigos QRs que son de mapeo informativo para pensións, farmacias, centros de saúde, lugares para visitar, horarios de autobuses, para poder dar unha mínima atención ao turista que por aquí pasaba. En este caso tamén quero agradecerlle a Teresa da Casa da Cultura. Perdón, é que, Mari, non é unha comparecencia, é un rogo, entón levas 6 minutos falando. Vale, pois eso. Vos contesto as vosas preguntas. Activar comercialmente a praza. Non teño moi claro se falades a Praza de Santa María ou a Praza de Abastos. Entendo que a Praza de Abastos. Bueno, a Praza de Abastos xa non corresponde á Consellería de Turismo. Perdón, é que non é un diálogo entre concelleiros. Está vostede no uso da palabra, remate no turno do... Estaba preguntando porque non especifican a praza. Pero no seu turno de palabra contestaralle. Procurar a fórmula idónea para persoas usuarias do Camiño Norte. A mí o que me gustaría é que escoitar en este apartado as súas propostas
Porque decir así que conflúan no centro da vila para facilitarlle máis servizos que servizos. Desa parte me gustaría escoitar algunha proposta pola súa parte. En rutas paisaxísticas estou traballando en un par delas. En usar auditorio para congresos, sí. É certo, a falta de técnica me retrasou un pouco en isto e unha que estaba prevista, bueno, resultou que non puido ser. Aproveitar a situación xeográfica de proximidade, pois eso tamén se traballa desde a Oficina de Turismo, sempre cando este aberta, claro. Esta xa me chega ao corazón, porque proxectar obras, infraestructuras, rehabilitación, facer o aparcamiento por trás do Poxego, o do aparcamiento xa é algo que vai no vosso programa. Perdón, ten que ir rematando. Pero me comentou Modes, concelleiro do urbanismo, que sí levaría esa parte, que para a semana que ven vai a salir as bases reguladoras para poñer a disposición dos veciños 450.877 euros para rehabilitacións. E nada máis. Benegán, por favor, sexan breves nesta segunda intervención, é un rogo e teñen 1 minuto de tempo para intervir. Vamos a ver, pediu algunhas aclaracións. Procurar a fórmula idónea para que as persoas usuarias do Camiño Norte conflúan no centro da vila e na praza. Entonces que é no centro do povo, non? Non sei exactamente que outras preguntas me fixo. En fin, eu con isto non quero, creo que en ningún momento manifestei que a Concellería de Cultura funcionara máis ou menos. Simplemente, isto é un rogo para poñer en marcha un plan de protección do turismo e enténdano como queren entenderlo. Non estou cuestionando, non estamos cuestionando para nada o traballo de ningún concelleiro. Se se entendeu así, moi mal entendido. Nada máis. Partido Popular? Non, nada máis. Únicamente recalcar que o concelleiro do BNG que, por favor, que fale cos seus compañeros do BNG da Diputación para ver se collen o Museo de Prehistoria, que é imprescindible, como poñedes no... Eu non o puxaxe de vosotros, é imprescindible contar con o Museo de Prehistoria e Ecoloxía. E tamén decirlle a Concelleira de Turismo que, por favor, que a Oficina de Turismo que esteña aberta. Nada máis. Partido Socialista? Nada, que calquera aportación que seña ao desenvolvemento de calquera actividade que redunde poda ser mencionada como potenciadora do turismo, será boa, veña do lado que veña, e incidir un pouquinho nesa gobernanza, nesa situación de buscar a sinergias e a complicidade na Terrachá para establecer, por fin, a ver se o seu destino Terrachá que ten constituído, ou que debe de estar constituído pola Xunta de Galicia, se pode poñer en marcha máis aló do que é o GDR nestes momentos. Vilalba Berta? Pois nada máis que decir, perdoádeme, pero vos invito que non máis acabedes, vaiades para celebrar o Samaín. Vale, e marcho, perdoade. Vou a dar un segundo ao concelleiro do BNG porque está levantando a man insistentemente porque se lle olvidou algo e como antes non lle dei un turno de palabra, pois teño que compensalo, pero brevemente. Moi breve, Marta. En resposta á pregunta sobre o museo. O museo, vou ser moi breve, non pensades que me vou enrollar. O museo é a noiva que naide quere. É dicir, a Deputación non o quere. Non o quere porque está aquí de museos e non hai con que. A Xunta, quere a Xunta? Quere o Concello? Pois, chicos, temos que casalo, Por favor, xa está. Eu tamén te digo, Pasamos ao seguinte punto. Rogo do Partido Popular instando ao mantemento e limpeza dos embornais e sistemas de recollida de auga e rede de suministros municipal. Insisto, é un rogo, sexamos breves, vou a medir os tempos porque senón isto é imposible. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, moi boas. Para finalizar o día de hoxe o pleno que está sendo un poquinho largo, xa que hai actividades no Concello, vamos de dar un pouco libre aos veciños que nos están escoitando, non? Nada, este rogo é moi sencillo, tenemos un rogo
para recordarlle o Concello un pouco que poida seguir facendo as labores de mantenimento e limpeza de invernais e sumidoiros, precisamente como unha actividade un pouco de mantemento das infraestructuras urbanas ante posibles atrancos, averías e demais, non? Entonces, pois, bueno, somos conocedores de que tamén estánse facendo outras labores, como se fixeron ca Diputación, ou a limpeza das cunetas, digamos, do rural e demais, pois, bueno, pois isto vémoslo noutro punto, pero enfocado máis ao urbano, e que, pois, quitarle un pouco de carga a espazos que van á depuradora e que, bueno, para ese ciclo da auga, non? Nada máis. Partido Socialista. Cada semana o Concello de Vilalba explica os traballos que están facendo as brigadas de servicios e todos os fines de semana se está incidindo precisamente na limpeza de invernais, na limpeza dos alcorques, etc. Todo unha secuencia que van semanalmente e, bueno, agradecerche que de alguma maneira reconoces que se siga facendo, eso sigue facendo secuencialmente máximo neste momento das chovias, como dices, para que esteña todo un pouquiño máis axeitado para recoller as augas. Un traballo secuencial que se fai todas as semanas. Non moi rápido, sí. Moi rapidamente, dúas cuestións en relación con isto e outra brevísima por... Sí. Dicía dúas cuestións en relación con isto e outra brevísima por alusións, porque se dixo unha cuestión que non é menor. A primeira, poñer dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta en valor o bo traballo da área de servicios no que ten que ver co mantemento e tamén a aposta clara da área de infraestructuras rurais no que ten que ver ca obra nova. E despois, moi rápido, o señor portavoz do Partido Popular, o señor García Leira, dixo que eu dixera que o museo estaba xa pechado. Eu dixen de facto. Este punto é sobre o roubo dos embornais. Aclararemoslo despois, nada máis. No próximo pleno. Ben, dado que entendo que as posturas están expostas, vamos a pasar ao seguinte punto, que é o rogo do Partido Popular instando... Ai, Menega. Rogo do Partido Popular instando ao arranxo dos parques infantís, así como a efectuar o mantemento oportuno das instalacións. Partido Popular. Sí, os máis pequenos do Concello de Vilalba están acostumados a disfrutar do verán e máis do seu tempo de lecer na compañía de amigos e amigas empregando os espacios que o Concello ten habilitados como parques infantís. Ditos parques foron financiados na súa gran maioría pola Xunta de Galicia, facilitando ao Concello de Vilalba os fondos necesarios para a realización das obras e así conseguir que nenos e nenas de Vilalba poidan ter un lugar axeitado para o seu disfrute. Pero varios destes parques están abandonados, en algún caso causando danos aos usuarios pola falta de mantemento do personal que ten que facelo, xa que dende a falta de tornillo na estrutura, cables rotos e falla de tornillos nos balancíns e columpios, ata a falla do acolchado no piso con baches que acumulan todo tipo de residuos, fan que os nenos e nenas deste Concello estean expostos a riscos innecesarios. Non se trata só de pedir cartos á Xunta, senón que o que hai que facer é cuidar o que nos dan, xa que porque sea de balde non debemos abandonar o seu cuidado e mantemento. Por iso, é polo que o Partido Popular demanda deste equipo de goberno a revisión, cuidado e mantemento de espacios empregados polos máis pequenos para que poidan disfrutar do seu tempo de lecer con total seguridade. Sí, bueno, respecto ao que dices dos parques da Xunta, si algún os fixo, outros non, é dicir... A súa gran maioría. Bueno, claro que cando entramos o Partido Popular só tiña un parque, porque outro estaba desfeito, entón nos metimos 4 máis, aproximadamente. Sí que é certo que estás dicindo deste daqui, que está levantado o caucho, está falado que a empresa Calfensa, además que foi que no fixo, neste caso en concreto, queremos que poña o caucho canto antes, xa está falado con eles. Outro que supoño que te refires que é o Parque de Rosalía de Castros tamén está mirado, entonces a reparación costaría 8.000 euros, 8.400, pero facelo de novo 24.000. Vamos a optar polo facelo novo, lóxicamente, porque non faríamos absolutamente nada. Decir que, evidentemente, vamos a seguir facendo novos instalacións, dentro de pouco presentaremos outra, e só dicir unha cousa, todos pasaron a inspeccións correspondientes, unha empresa, ademais, ao dedillo, o único que non o pasou, podes pedir o informe, e se che dá, e a mellor levas unha sorpresa. E a Berta.
o mesmo que dixen antes, no que ten que ver co mantemento, o traballo da área de servizos, no que ten que ver ca obra nova, o traballo da área de infraestructuras. Benega? Nada que decir. Ben, pois, neste punto, pois, como dixo o Concelleiro de Infraestructuras, estamos traballando en renovar todos os parques. De feito, pois, vense de facer unha obra importante no Parque da Rúa da Emigración, está xa presupostada a reparación deste parque e farase, pois, máis adiante o do Parque de Rosalía, porque a diferencia entre amañalo en condicións ou facerlle un apaño, pois, económicamente é similar. Vamos pasar ao penúltimo. As preguntas no apartado de preguntas. En viva voz poderá formular a pregunta. Vamos ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. A primeira das preguntas é que medidas teñen pensado aplicar... Ai, bueno, tens que ler as súas preguntas. Perdón. Hoxe estou malamente. No pleno do 30 de novembro do 23, o BNG de Vilalba realizaba a seguinte pregunta: que medidas ten pensado aplicar para garantir o servizo público na Casa da Cultura, na Oficina de Turismo, na Biblioteca Municipal durante o período vacacional das traballadoras respectivas? Case un ano despois, a situación segue sen resolverse, os respectivos servizos públicos continúan desatendidos nos períodos referenciados. Ten o Goberno Municipal algún plan para garantir o dereito da veciñanza á utilización continuada dos servizos citados? Ben, pois igual que se respondeu nese momento, nese pleno, as administracións, tanto locais como as administracións públicas en xeral, non poden contratar a traballadores para cubrir as vacacións. Nestas tres instalacións, pois dase a situación peor na biblioteca porque hai unha persoa sola que, pois, cando non pode estar a bibliotecaria, pois, o servicio de préstamo non se pode atender, ou na Casa da Cultura, que está a Oficina de Turismo, cando non está a persoa, pois, porque está en situacións distintas, o que se tratou para tratar de buscar unha solución nalgúna das ocasións é de cubrir este servicio con unha empresa externa, pero obviamente isto ten un custo e non podemos facelo sempre. Entón, estamos mirando distintas posibilidades para tratar de que esta situación non ocurra. A situación da Rúa da Pravia, recentemente reformada, ven sendo ultimamente preocupante ao provocar o desnivel do pavimento en múltiples accidentes persoais, algúns mesmo con lesións de gravidade. Estando como está en período de garantía, ten pensado o equipo de goberno municipal exixir á empresa tanto a fixación dos elementos do pavimento canto a filtración das augas pluviais en o apozamento das mesmas en superficie? Ben, pois esta obra, como saben todos os veciños e veciñas, todos os grupos políticos, pois foi obxecto de distintas queixas. Cada vez que o equipo de goberno ten constancia dunha destas queixas, trasládase aos técnicos municipais que fan os informes oportunos e se lle pide á empresa pois que proceda a adecuar ou resolver estas situacións. En todo caso, se se refiren a algo en concreto, pois poden pedir esta documentación calquera dos grupos e estudiala. No pleno do 30 de novembro do 23, o BNG presenta unha pregunta sobre as medidas pensadas polo equipo de goberno municipal para solucionar definitivamente a turbidez, presión e outros problemas relacionados co servicio doméstico de augas. A resposta da alcaldesa remítese á contestación dada ao grupo municipal do PP nun rogo previo e reafírmase en que o goberno municipal xa se puso en contacto con Augas de Galicia e que está traballando para solucionar o problema. Que ten que decir o equipo de goberno 11 meses despois? Pois a resposta a esta pregunta estaba na propia orde do día do pleno. Hoxe íbamos a aprobar neste pleno pois o proxecto para instalar filtros e decantadores lamelares na estación potabilizadora e con eso pois o que se busca é resolver esos problemas de turbidez cada vez que hai pois choivas importantes. Como dixen no punto en concreto, pois houve un problema na documentación e para pois non poñer os concelleiros nunha situación de ter que votar algo que descoñecen, pois resolveremos esta situación de cara a un pleno extraordinario para aprobalo o antes posible. No pleno de 1 de febreiro do 24, o BNG presentaba unha moción reconvertida posteriormente en rogo pola Secretaría
instando ao equipo de Goberno Municipal a convocar as partes implicadas que recollen os estatutos de creación do Consello Escolar Municipal para a constitución e activación do curso escolar daquela en vigor. A resposta, tanto da Concelleira de Feiras e Mercados, Educación, Infancia e Xuventude, como da alcaldesa, foi recoñecer a existencia e importancia deste órgano e adquirir o compromiso de convocar o Consello Escolar Municipal como Consello de Infancia para escoitar e dar solucións ao respecto. Que ten que decir o equipo de goberno 8 meses despois do compromiso adquirido? Pois o Consello da Infancia e da Xuventude foi convocado recentemente, pois ademais se lles enviou unha comunicación aos distintos centros porque pode haber nenos e nenas que formaban parte dese Consello que pois xa non estén en cada un dos centros, en canto teñamos pois os representantes farase a convocatoria. En canto ao Consello Escolar Municipal, pois estamos pendientes de que se constitúan primeiro os consellos escolares de cada un dos centros, que como sabrán pois están en pleno proceso de constitución e unha vez estén constituídos, pois procederemos co Consello Escolar Municipal. No pleno do 11 de febreiro do 24, o BNG presentaba unha moción reconvertida posteriormente a rogo pola Secretaría instando o equipo de goberno a pôr en marcha as medidas precisas para o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Na súa resposta, a alcaldesa manifestaba a intención do Goberno Municipal de crear oficialmente unha comisión con representación en todas as forzas políticas do pleno para tratar de facer un estudio ao respecto, tanto para a retirada ou a eliminación de elementos contrarios á referida lei, canto para o resarcimento a todas as persoas represaliadas pola ditadura franquista. Que ten que decir o equipo de goberno 8 meses despois do compromiso adquirido? Pois a comisión está creada, como saben os distintos concelleiros e concelleiras, e aínda se recibiu esta semana pois o nomeamento dos membros desta comisión de algún dos grupos políticos e agora, pois en canto pase este pleno, pois convocaremos a comisión e empezaremos os traballos. No calixón de acceso dende a rúa Conde Pallares á Torre do Castelo están instalados dende hai uns anos uns colectores soterrados para a recollida de lixo dos que mesmo foi modificada a súa estrutura ao menos nunha ocasión e que nunca chegaron a ser utilizados con continuidade. A citada vía de acceso é de propiedade municipal, de quen é responsabilidade tanto o estado actual deste acceso, de ser o caso pola xestión respecto ás instalacións e as consecuencias para o erario público? Pois a citada vía de acceso é de titularidade do parador. En canto á responsabilidade polo estado actual dese acceso e de ser o caso pola xestión respecto á instalación e as consecuencias para o erario público, se isto pois, tuvo algunha consecuencia para o erario público, pois o responsable foi o goberno do Partido Popular dese momento. Preguntas do Partido Popular. Despois de anunciar que no mes de novembro se realizaría o cambio de sentido na Rúa da Pravia, que custe vai ter para as arcas municipais este cambio? O que me traslada ao Concelleiro de Mobilidade é que non haberá custo aparellado á compra de novas sinais, soamente o que ten que ver coa man de obra do persoal que xa está encargado á espera dunha última actualización do orzamento. Os traballos de modificado da sinalización reduciránse ao cambio de ubicación de postes e sinais dun poste a outro. No que ten que ver co pintado, máis do mesmo, tapar o actual cedo ao paso e pintalo na nova salida á altura da Pradia. Tras as limitacións de estacionamento, que solución lle vai dar o Concello ao aparcamento de camións en Vilalba? Tal e como me traslada o Concelleiro de Mobilidade, esta próxima semana habilitaránse 2 parkings públicos municipais no polígono industrial. O anuncio oficial está pendente a colocación da sinalización. A que se debe que o Concello non realizase o contrato de mantemento do ascensor do CEIP Manuel Mato Vizoso para poder poñelo en marcha ao inicio do curso? Pois o Concello fixo o contrato, o ascensor está en funcionamento e se houbo algún retraso no funcionamento foi debido a que dende que se rematou a obra ata que se entregou ao Concello pasaron máis de 6 meses. En que estado se atopa a sinalización viaria nas parroquias do Concello? Pois tal e como me traslada o Concelleiro de Mobilidade, o Concello ten previsto acometer en vindeiras datas a mellora e actualización da sinalización dos barrios en Santa Valla e Codesido. Está organizada a sinalización completa da parroquia de Vilapedre. Por que motivo non se realizan actividades de dinamización rural en todas as parroquias do Concello?
Enviouse a información vía correo electrónico que se pode comprobar a todas as parroquias, as direccións que figuran no rexistro de asociacións. Houbo algunhas que non contestaron, outras que manifestaron que non daban xuntado xente e preferían ir a outras parroquias e en base a iso pois organizáronse os horarios e as actividades. Que custo ten o convenio asinado con Garatuxa por o Concello de Vilalba? Pois o custe é de 6 euros por animal e día. Cal é o censo de animais abandonados de acordo coa ordenanza aprobada recentemente? Pois neste momento hai 22 cans no albergue. Dende que comezou esta asociación ou esta empresa a prestar o servicio ata a actualidade, recolleron un total de 169 cans, dos cales 147 foron adoptados. En relación ás obras de urbanización da Rúa Cotarón, cal é o motivo para que unha obra que tiña que estar rematada no ano 2023 un ano despois aínda estea sin rematar? Cando se prevén rematar os traballos? Que custo vai ter para as arcas municipais? Pois o motivo é que, debido ao mal tempo unhas veces, debido a retrasos na empresa outras veces, a obra non se rematou. Xa se fixeron as xestións oportunas, xa se lle impuxeron á empresa as penalidades que nos permite a lei de contratos en canto ao custe para as arcas municipais e se referen ao proxecto, está a disposición de calquera que o queira coñecer no propio cartel da obra. En canto ao Museo de Prehistoria, que ten previsto facer Vilalba Aberto un ano despois de pedirnos que lle déramos tempo? Pois tal e como me traslada o concelleiro que está facendo as funcións de concelleiro de Cultura provisionalmente, será coa toma de posesión da nova responsable desta área cando se anunciará e se explicará a decisión do Concello ao respecto deste organismo autónomo. En que estado se atopan as últimas adxudicacións da parcelas do polígono industrial? Pois tal e como me traslada o concelleiro de Urbanismo e Desenvolvemento Industrial, a partir desta vindeira semana empezaránse a notificar xa os interesados. Entendendo que un plan piloto ten unha duración curta e temporal, canto tempo máis vai a durar o plan piloto da Praza de Santa María que xa llevamos máis dun ano e medio con el? Pois dado que a última modificación horaria do plan piloto é recente, o concelleiro de Mobilidade trasládame que, de común acordo co comercio, se decidiu agardar un chisco de tempo máis antes dunha eventual toma de decisión permanente. Ben, pois agora que chegamos ao final da orde do día, temos pendiente un punto que é, a aceptación da renuncia da concelleira Tamara Rodríguez e a aprobación do ditame relativo a levar a termo a realización dos trámites encamiñados á toma de posesión do seguinte concelleiro da lista electoral. Antes de darlle a palabra á concelleira Tamara Rodríguez para que se dirixa aos compañeiros e compañeiras desta sesión plenaria, gustaríame, en nome de toda a corporación, agradecerlle o traballo feito e decirlle que foi un placer compartir con ela este tempo, lamentar a súa decisión. Despois temos que proceder a votar. En realidade non votamos se aceptamos que ela dimita ou non, senón que tomamos razón de que ela presentou a súa dimisión. Entón, voulle dar a palabra a Tamara para que ela se dirixa. Agradezco as palabras e nada, o único que quería era aproveitar este momento para pedir disculpas sobre todo a xente que confiou en min para facer esta labor por non conseguir levala a cabo nos 4 anos de legislatura, pero para min estaba chegando un momento no que era unha irresponsabilidade porque a conciliación tanto laboral como familiar non me permitía facer o traballo como me gustaría velo feito. Entón, decidín, xa que tiñamos relevo, deixar de paso a seguinte persoa. Quero decir que sigo apoiando o proxecto de Vilalba Aberta que ten para esta vila e que vou estar aí sempre para axudarles na medida do posible. E nada, agradecer a toda a corporación este tempo que durou este traballo. Ahora vou a dar un turno para que os distintos grupos se queren decirlle algo a Tamara, que o podan facer. Partido Popular. Sí, nada, Tamara, empatizo un pouco contigo porque chegamos aquí no mesmo momento. Antes de irte, queremos agradecerche o teu labor e tamén dende o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba darche especialmente as gracias porque sempre fuches unha persoa totalmente accesible,
unha persoa amable e moi respetuosa con nós, e por iso queremos darche as gracias. Desexarche que che vai moi ben e que teñas moita paz e moita tranquilidade agora nesta nova etapa. Gracias, Tamara. Partido Socialista. Bueno, eu xa me adiantei antes, no momento, hai un momentiño, reafirmar as palabras que dixen, solamente, pois, bueno, que sin calquera momento, tanto no aspecto particular de calquera non supoño, como no aspecto institucional ou de goberno, pois queres botar maus de nós para calquera cousa, seguiremos estando aquí a túa disposición e de outra, non pode ser de outra maneira, facer, pois nada, extensivo a esta decisión que tomas a ti, a túa familia e o teu núcleo máis próximo, que teñas e que estas decisións que vais tomando, pois que te axuden a ser feliz no futuro. Nada máis, gracias. Ben, Tamara, estou triste como compañeiro, estou feliz como amigo, con eso xa te digo todo. O que dixeron de ti os compañeiros de goberno e, moi especialmente, os compañeiros da oposición, xa o di todo. É unha frase que se utilizou durante moito tempo, que dicía algo así como todos os políticos son iguais. Bueno, cada vez que me digan iso, pois lle dicir, Tamara, creo que é o máximo que podemos dicir. Gracias e que non estés para o que sexa. Bueno, pois moitas grazas a todos por as palabras, porque ao final pois tamén é bonito que dentro da... Ai! Perdón. Mira, Tamara, non che vou decir nada máis do que escoitei. Suscribo as palabras de Sandra, suscribo as palabras de Eduardo, e sabes que, bueno, eso que vou... Eu tamén me vou poñer un pouco triste porque estaba moi acostumbrado xa a ter ao meu lado. E, bueno, non ten. Que disfrutes da túa vida persoal. Bueno, perdón, Tino. E decía que, bueno, que tamén ao final, pois despois de discrepar en distintos temas, como pois podemos discrepar con calquer persona en calquer aspecto da vida, pois tamén é bonito pois irse con este recoñecemento e ese cariño. E nada, pois desexarche, como dixen antes, en nome de toda a corporación, pois moita sorte na túa vida persoal e profesional, e que, bueno, espero que tamén pois esta experiencia che servise tamén para aprender e para medrar como persoa, que ao final pois creo que tamén é unha parte importante disto. E nada, pois temos que votar. Pois si aceptamos a renuncia de Tamara, votos a favor. Bueno, entendo que é aprobada por unanimidade, que ao final pois é nada máis que dar conta de que, bueno, pois que o pleno se dá por enterado de que ela presentou a súa dimisión. Bueno, como non hai máis puntos na orde do día, afortunadamente, pois despedímonos desta sesión plenaria, levantamos a sesión e invitarvos a todos a participar nas actividades de Samaín. Boa noite. Mira canto papel tal e canto papel está para imprimir todo esta manera. E encima o punto importante non é... Hoxe fracasamos, Non me fixo nada, pero como estaba lá Tamara. Non me fixo nada, pero que estou todo o tempo pensando a quen lle toca, a quen tal, do tiro sempre. A siguiente va a recordar